Bueno, esta é unha modificación da Ordenanza 41 de verteduras e do Servizo Municipal de Saneamento do Concello de Arteixo. Esta ordenanza foi aprobada no ano 2019. Agora hai unha modificación por unhas erratas que había nuns datos duns parámetros e o noso grupo vai se abster, xa que non tivemos participación na aprobación de dita ordenanza e consideramos acorde absternos a esta modificación. Nada máis, gracias. Sí, pois o BNG vai votar a favor porque entendemos que esos dous puntos que non estaban inicialmente sí son importantes. Fala, bueno, pois como vendí o punto 6, que era o que non estaba incluído no seu anexo cuarto do Real Decreto, fala dunhas sustancias que sí son importantes a hora de telas en conta, son incluso perigosas en algún momento e que sí teñen que ser reflexadas na ordenanza, non? E por eso, bueno, pois ante estas modificacións o grupo do BNG vai votar a favor, nada máis. Decir que es importante esta ordenanza de verteduras e saneamiento. También esto va a significar que muchas empresas implantadas en este concello pues puedan tener también la autorización de vertido, que es una autorización de las más complejas de tramitar por parte de lo que es en este caso el ayuntamiento. Era necesario incorporar esos parámetros y bueno, pues proceder a la propia aprobación. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto terceiro da orde do día. Aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza número... Punto cuarto da orde do día. Aprobación se procede da mutación de manual subxectiva da porción segregada da parcela EQ 01 do Acteca ao Consorcio Provincial de Bombeiros. Bueno, o noso grupo vai se abster a este punto. Decir simplemente que nós non estamos en contra de que o Concello de Arteixo lle ceda unha parcela ao consorcio para que se construya un novo parque de bombeiros e moito menos imos estar en contra de que se faga un novo parque que sustituya o anterior e evidentemente dé un servicio de calidade a algo tan importante como é ter un parque de bombeiros en condicións. Nós xa manifestamos en múltiples ocasións e seguímolo mantendo outros motivos cos que non estamos de acordo e que teñen relación con isto, pero non ten nada que ver co que hoxe se trae aquí e nós evidentemente non imos ir en contra de algo que é favorable para todos os veciños e veciñas de Arteixo. Nada máis, gracias. Sí, pois así é como se deben facer as cousas e a verdade é que así é como yo dixemos ao alcalde, máis ao grupo de goberno, en reiteradas ocasións. As cousas fanse falando, as cousas fanse negociando e as cousas fanse e sai adiante e é bon para o pobo de Arteixo pois ter estas referencias, non? O diálogo sempre por diante en vez de o enfrentamento. E por iso nós entendemos que a recolocación do Parque de Bombeiros é positivo. Se negocia co consorcio e se chegan a acordos e, por tanto, o que debe prevalecer é esta actitude sempre. E, por tanto, bueno, pois nós entendendo que tamén, como dixo Noelia, é importante que o Parque de Bombeiros se actualice, se cambie de ubicación, etcétera, etcétera, por todos esos beneficios. Nós tamén, bueno, nós imos votar a favor deste punto. Sí, simplemente decir que tamén vamos a votar a favor nesa línea, pois, solicitarlle a todos os implicados no consorcio e todos os que teñen que ver con este trámite, pois que sexa o máis rápido posible para que canto antes teñan as novas instalacións as mellores posibles, os bombeiros da nosa comarca, nada máis. Bueno, pues
Agradecer en este caso a Alternativa dos Veciños el cambio de postura. Bueno, hemos escuchado en este pleno municipal que el concello todo lo hacía mal, que lo que es la venta de la parcela estaba mal, que la permuta estaba todo mal. Y bueno, pues agradecemos su cambio de postura. Yo creo que rectificar es de sabios y yo creo que a veces pues que impere cierto sentido común pues es de agradecer, ¿no? Nosotros queremos hacer un pequeño relato de lo que ha pasado en toda esta tramitación, ¿no? Efectivamente, comparto las palabras de Xurxo. Así es como hay que hacer las cosas, falando, negociando, sobre todo cuando se hace algo que se considera bueno para, en este caso, el Concello de Arteixo, para el consorcio y también para los trabajadores del propio consorcio, ¿no? El diálogo siempre está por diante do enfrentamento. Pues eso es lo que hemos hecho nosotros y nos hemos encontrado que se ha rechazado siempre pues, esa actitud que hemos nosotros iniciado. Esta situación empieza en diciembre del 22. Diciembre del 22, Además, aproximadamente en estos días, donde el alcalde de Arteixo se reúne con el presidente de la Diputación, con el presidente del consorcio, y donde le traslada directamente, en ese sentido, que, bueno, que el concello está estudiando la posibilidad de hacer una licitación pública para la venta de la parcela 24 y que pues, queríamos hablar con él para coordinar las actuaciones para proceder a, en este caso, la reubicación del parque de bomberos. Y en ese mismo día de diciembre se le trasladó el borrador y sobre todo el plano donde nuestra idea es que el parque de bomberos fuera en la parcela que tenemos en Morás. Las palabras textuales, con diálogo, con negociación, sin ningún tipo de problema, el presidente de la Diputación dijo que, oye, ¿le va a costar algo a la Diputación? No, lo paga íntegramente el Concello de Arteixo. Pues si no le cuesta nada a la Diputación y supone una mejora de las instalaciones, por mí no hay ningún tipo de problema. Diálogo, negociación, falando. Lo que nos parece sobre todo ya es mucho más extraño es como al mes siguiente, en el pleno de la Diputación, Alternativa dos Veciños, acusa al Concello de hacer, no sé, un crimen vendiendo una parcela que era municipal. Y donde en ese mismo pleno, y esto a mí me queda grabado, tengo que escuchar al presidente de la Diputación, al presidente del consorcio, donde nos dice que él se acaba de enterar de que el Concello de Arteixo quiere vender una parcela y que quiere trasladar el parque de bomberos. Yo no sé a qué se refiere usted con diálogo, con hablar, con negociar. No solo queda ahí, donde nosotros hemos hecho una defensa a ultranza de los actos que ha hecho el Concello, sino que en el mes de marzo del 2023 la propia Diputación, con diálogo, con negociación, hablando con nosotros, nos lleva al contencioso, nos denuncia, sin avisarnos previamente, y una demanda judicial que es una auténtica aberración jurídica, donde el abogado de la Diputación pone en su demanda de que el Concello comete groseras ilegalidades y con la burrada más grande que he visto en estos años que llevo con responsabilidades de gobierno, donde dice que son los propietarios de la parcela 24, sin poderlo acreditar. Nosotros continuamos, el juzgado, por supuesto, suspende cualquier tipo de medida cautelar solicitada por la Diputación, nunca le dio la razón, le pide que acrediten lo que es la titularidad de la parcela 24, en ningún momento
la Diputación puede acreditar la titularidad de la parcela 24. Es más, dentro de la ampliación de la demanda, después rectifican y dicen que, bueno, pues es una cesión de lo que es el espacio. Nosotros continuamos, presentamos lo que es el proyecto, trabajamos el proyecto con diálogo, con negociación, a través del consorcio, con el gerente del consorcio, se hace el proyecto, se redacta el proyecto. Se pide, es verdad que en el pleno del mes de abril, nosotros pedimos también en la Diputación, con diálogo, hablando, le pedimos al presidente de la Diputación que, por favor, que ya tiene a su disposición el convenio, que lo firme. Las palabras del presidente de la Diputación fueron, si estaba encima de su mesa, que lo firmaba en 5 minutos. Bueno, lo que pasó es que no lo firmó en 5 minutos, en el mes de mayo se lo volví a reiterar, en el mes de junio se lo volví a reiterar y bueno, pues al final, pues en el pleno del mes de noviembre, como no era de otra manera, sobre todo porque es una actuación positiva para el consorcio, porque mejora las instalaciones actuales que tienen, pues no le queda más remedio que aprobar en el consorcio el convenio de colaboración y en este caso pues proceder a la firma. Es verdad que desde que se aprobó a la firma sí que pasaron 5 minutos. No, extrañamente, no sé por qué, debe ser el convenio que más rápido ha firmado el presidente de la Diputación, por digital, ¿eh? Por digital. Es verdad que vemos como todos los días está en prensa firmando convenios. En este caso no quiso llamar tampoco al alcalde de Arteixo para poder firmar este convenio. Lo que dices, diálogo, negociación, no ha existido por su parte. Ha existido mala fe, mala intención. Yo lo reitero aquí, lo digo públicamente, esto porque coincidió en elecciones, un poquitos meses antes de elecciones, y se llevó una demanda. Es totalmente condicionado porque el presidente de la Diputación pensaba que el voto de Alternativa a dos Veciños era totalmente necesario en una futura mayoría y ha sido totalmente una injusticia que han cometido con este concello. Noelia. Simplemente decir que non é un cambio de postura, é utilizar o sentido común e saber diferenciar, como dixen na miña intervención, saber diferenciar unha cousa da outra. Para nós, a venda da parcela 24 non se fixo da forma correcta e seguímolo mantendo, pero esta é unha cesión dunha parcela do Concello de Arteixo ao consorcio no polígono de Morás. Non vou entrar nas vosas liortas porque xa che dixen en máis dunha ocasión que pouca diferencia encontro entre uns e outros. E digo isto porque, según como vos conveña, hasta vos poñedes de acordo entre vós. E digo isto tamén porque a veces vale máis tapar as falcatruadas que fan uns para que non salpiquen a outros. Nada máis, gracias. Sí, eu que me reitero no que dixen na miña primeira intervención. A verdade é que cando un está en política moitas veces ten que falar con alguén que non ten a mesma ideoloxía, as mesmas ideas, nin os mesmos proxectos. Pero vostede ten dito aquí, neste pleno, e está grabado, para quen o queira ver e cotexar co que eu estou dicindo, que vostede non tiña nada que falar coa xente da Diputación. Non tiña nada que falar, nin nada que negociar, que se estaba facendo unha injusticia con Arteixo, incluso dixo que nin perdonaba nin nada. O sexa, entonces, nin esquecía nin perdonaba, creo que eran as palabras. Entón, bueno, pois a iso me refería cando falo de chegar a acordos que son en beneficio da xente de Arteixo e por eso, evidentemente, alegrábame de que seguira esta senda, vamos a decirlo así. Nada máis. Sí, un pouco na mesma liña. Eu creo que o máis importante de todo isto e que creo que nos debía preocupar a todos é pois que o consorcio goce das mellores das instalacións posibles para que aqueles que fan un traballo tan importante para a cidadanía como é salvaguardar a súa seguridade pois teñan un espacio digno no que traballar. Se o Concello no seu día interpretou que era mellor pois as instalacións novas no Parque de Morás para deixar libre esa parcela para poder permutala ou vendela ou que fora, pois eu creo que foi pois unha decisión que toma o goberno local
E creo que dentro deso, igual que pasaba no anterior punto, eu creo que o alcalde sempre ten que entender que dentro das cuestións que surden, pois hai posicións e hai que respetalas. Me refiro a posición de Red Eléctrica non a compartimos, eu tampouco a comparto, pero é lo normal que Red Eléctrica pois, defenda os seus propios intereses. En este caso, pois, a Diputación entendería que habría algunha cuestión que estaba mal realizada ou que non seguía o procedimento correcto e pois impuxo as cuestións que estaban encima da mesa. Ora, unha vez solucionado o tema, unha vez que se volve o camiño do diálogo, unha vez que todos facemos o posible para que se leve a cabo pois, esa construción do novo parque de bombeiros, se hai un clima máis axeitado pois, de diálogo e polo menos de non estar pois, en continuo conflicto, non digo en conflicto jurídico, que é legítimo, eu creo que pois, defender os intereses de cada uno é legítimo, eu falo de conflicto, de chamarlle payasos, de que te teñan que votar dun pleno da Diputación, de que digas estas cuestións que fixo o alcalde Arteixo, pois creo que é o momento de pasar páxina e intentar ir por unha línea máis axeitada e non seguir revivindo pois, ese conflito como se nel pois, sacáramos algo en positivo. Creo que a línea de diálogo e de negociación que a Diputación sempre é positivo e eu creo que nesa línea pois, sigamos avanzando e busquemos solucións aos problemas de Arteixo que bastante sais como para buscar máis. Nada máis. Bueno, pues a lo mejor mi postura, pues a lo mejor no es la misma que la de ustedes. Cuando yo creo firmemente que hay una injusticia contra el Ayuntamiento de Arteixo, cuando se actúa de manera deliberada contra el Ayuntamiento de Arteixo, yo tengo que escuchar en un pleno de la Diputación, como el propio presidente de la Diputación, cuando habla de ayudas, pues dice que, bueno, que le hace falta la ayuda a todos los ayuntamientos de la provincia, menos al Concello de Arteixo, que está forrado. Y como el Concello de Arteixo está forrado, pues no necesita nada. Eso, palabras textuales del presidente de la Diputación, ¿eh? Claro, cuando nosotros ahora estamos, en este caso, pues haciendo una actuación que creemos que mejora las instalaciones, porque aquí lo grave no es la cuestión de la construcción del parque de bomberos nuevo, no. Aquí lo grave es que se ha retrasado y dilatado de manera deliberada e intencionada lo que es la construcción de la parcela de bomberos, el parque de bomberos, la construcción de la nueva parcela de obras y las nuevas actuaciones municipales, de manera deliberada. ¿Por qué? Porque el presidente de la Diputación piensa que tenemos recursos. ¿Por qué? Como decía él, o que tenemos que escuchar en un pleno de la Diputación como alternativa a dos veciños. Dice que, claro, venden a parcela, gastan 1,5 millón de euros no parque de bombeiros, pero ainda lles quedan 3,5. 3,5 que es de una parcela de los vecinos de Arteixo. Esa es la situación que hemos vivido. Y estoy seguro que si no llego, en este caso, a protestar enérgicamente y actuar enérgicamente, este convenio a día de hoy no estaría firmado. Estoy seguro. Todo lo que hemos vivido durante estos 2 años ha sido, pues yo creo que no va dentro del cauce de la negociación, ni del cauce del diálogo, ni el cauce, ni que te van a ayudar, porque no. Oye, pues hay una actitud por parte de la Diputación en contra del Ayuntamiento de Arteixo, porque en este caso el Ayuntamiento de Arteixo tiene recursos. Yo ya no diría que es porque tiene recursos, sino que el Ayuntamiento de Arteixo tiene la independencia de actuar para favorecer a sus vecinos y no tener que estar constantemente suplicando, rogando y pidiendo y a veces mendigando al presidente de la Diputación pues una subvención, una senda o una actuación. Y lo más complicado y lo más doloroso de todo, que yo sí que lo puedo decir, lo puedo afirmar, es que el reparto de las subvenciones de la Diputación, del reparto de las subvenciones que da el presidente de la Diputación, está en función si le caes bien o si le caes mal. Y es así de grave. Y es así de grave. En este caso, nosotros no le pedimos ninguna subvención. Pagamos nosotros íntegramente un nuevo parque de bomberos que el que hay, vayan ustedes a verlo, está para caer.
donde se nos exige, se nos impone que le tengamos que dar en propiedad 4.000 metros cuadrados. Que el nivel de exigencia a veces raya lo que es la imposición por parte de la Diputación. 4.000 metros cuadrados en propiedad, que no lo tiene nada. Que aquí en Arteixo no lo tenía. Y además es, o lo aceptamos, pues que si no, no aceptarían a firmar lo que es el convenio. Yo lo vuelvo a decir, creemos que en este caso el Concello ha actuado de manera correcta, exponiendo el proyecto al presidente de la Diputación. Nos ha confirmado el presidente de la Diputación que por parte de él no habría ningún problema y probablemente motivado por el proceso electoral más esa idea que tenía a lo mejor el presidente que iba a necesitar el voto de Alternativa de Veciños, accedió, denunció y retrasó y dilató todo lo posible lo que es la aprobación de este convenio. Lo vuelvo a decir, por nuestra parte siempre ha habido diálogo y por parte de la Diputación ha habido una injusticia muy grave con este concello. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto cuarto do orde do día, aprobado por maioría dos presentes. Punto quinto do orde do día, aprobación se procede da solicitude á Deputación da Coruña do POS Plus adicional 1-2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Simplemente dicir neste punto que o noso voto vai ser a favor. Nada máis, gracias. No mesmo sentido, imos votar favorablemente e nada máis. Sí, aproveitar, xa que só falamos das partes malas, pois aproveitar tamén para agradecer pois a Deputación que poña encima da mesa unha vez máis pois un plan para repartir entre os concellos un xeito pois equitativo pois os seus cartos, non? Eu falaba no pleno de orzamentos que no ano 2015, que foi o último ano de goberno do Partido Popular, con Diego Calvo ao seu fronte, e o alcalde tamén do grupo de goberno daquel momento, pois na Deputación, a Diputación pois transfería 250.000 euros ao Concello de Arteixo, solo en tasas e tributos. Ahora mesmo pois se transfiren nada máis e nada menos que 1.300.000 euros, unha cifra multiplicada máis de 5 veces. Por lo tanto, eu creo que un reparto máis equitativo dos fondos da Diputación pois é positivo, porque ao final son cartos tamén das administracións locais. E, por lo tanto, este POS adicional que supón pois a contratación dunha educadora social, dos administrativos e aumentar ou financiar en parte as axuda a domicilio, a emerxencia social, pois é algo positivo nun concello pois que necesita fortalecer pois todo o seu equipo de servicios sociais. Simplemente volver a decir eso, a administración da Diputación non deixa de ser un ente que ten que dar pois un servicio a todos os concellos. Este concello recibe, como decía, en tributos 1.300.000, pero recibe tamén por parte vía do Plan de Obras e Servicios pois 2 millóns e pico de euros, co cual pois estamos falando de un montante moi importante que recibe a Diputación. E logo é certo que hai unha serie de cuestións e de convenios que se firman cos concellos, e hai que entender tamén unha cuestión que seguramente que todos entendemos, que hai administracións locais moi pequeniñas, con moi pouca capacidade de financiación, que o están pasando realmente mal, que non é o caso do Concello de Arteixo, que necesita un apoio pois máis importante da Deputación da Coruña, porque hai concellos que lles costa incluso pois poder financiar servicios tan esenciais como a axuda a domicilio ou cuestións así, e, por lo tanto, pois entendemos que a Diputación pois debe, sobre todo, colaborar con todos en xeral, pero tamén con estas administracións pequenas que necesitan do apoio do ente provincial. Nada máis, vamos a votar a favor. Bos días a todas e a todos. Efectivamente, pois en este caso a Deputación entendo que un dos obxectivos non é só financiar obras e asfaltos, como din vostedes, senón que tamén se agradece que teñan esta línea de apoio a nivel social e de carácter social. Nos con esta línea que sacaron extraordinaria, que, bueno, limitan algunha das a hora de solicitar, non? Porque son temas moi específicos, entón nos podemos asustar entre esas solicitudes a de apostamos por a contratación de unha educadora social e tamén de 2 administrativos para que realmente podamos agilizar e ser máis prácticos a hora de tramitar e de informar a nosos veciños e veciñas.
É verdade que solicitamos en esta partida 30.000 euros á Diputación e logo tamén metemos as axudas de emerxencia social nas que temos un montante no Concello de 197.000 euros e a Diputación vamos a solicitar 24.517,09, vale? O resto o financia pois o que é o Concello máis a Xunta de Galicia. E logo, este ano tamén vamos a solicitar para a axuda no fogar, que tamén era un tema que sempre tratábamos aquí nos plenos de quen é competencia, de quen non é, e en este caso o Concello de Arteixo suponlle 1.689.000 euros, falando solamente da axuda á dependencia, non o básico ordinario que o asumo 100% o Concello. E en este caso a Xunta financia o 50%, hai un copago do 13,4% que é das familias e a Diputación solicitámoslle 120.000 euros. E con isto fai un total de 174.517,09 que é o que vamos a solicitar. Gracias. Sí, nesa línea, eu estou de acordo co que dice Inés. Hai un cambio evidente de forma de gobernar na Diputación da Coruña. Volvo a repetir que no 2015 só se financiaban obras e tínhamos un plan de obras de servicio moi limitado con unha cantidade moi limitada. A Diputación, dende o ano 2015, fai un esforzo importante por atender a outras necesidades tamén das entidades locais, como son temas sociais, como son temas de débeda. O sea, eu creo que fixe unha labor non só de repartir mellor os fondos que ten a súa disposición, que antes se facía só de maneira nominal, según os concellos, e unha parte moi pequena que daba nese plan de obras e servicios. Por certo, isto fai unha Diputación gobernada dun xeito. Na Diputación de Ourense siguen optando por esta línea das subvencións nominais. E se fixe un esforzo non só de repartir mellor os fondos, sino tamén de atender outras necesidades que teñen os concellos, precisamente, cando non teñen, en moitos casos, capacidade de actuación con respecto á débeda. Hai concellos que tiveron que sanear unhas débedas bestiales e que a Diputación fixe un esforzo bestial para poder tamén poñer cartos en gasto corrente e poñer tamén cartos neste tipo de cuestións como son asuntos sociais que creemos que tamén son relevantes e que non están atendidos precisamente por esa administración que ten as competencias para levarlas a cabo, que é a Xunta de Galicia. Estas cuestións sociais, na súa meirande parte, son unhas cuestións que debían de estar financiadas pola Xunta de Galicia e que, como sabemos todos, non financian dun xeito axeitado. Por tanto, simplemente agradecer ese esforzo que hai de abrir o abanico de posibilidades para poder financiar os concellos non só en obras, sino tamén en outras cuestións que son esenciais. Sí, bueno, en este caso simplemente redundar na exposición que comentaba que realmente vamos a solicitar unha educadora social e recordar que a Xunta de Galicia está a financiar 2 educadoras sociais no Concello de Arteixo máis todo o equipo de servizos sociais. Vale, e a Deputación da Coruña llevamos a solicitar 30.000 euros do presuposto de 6 millóns de euros que sostén os servizos municipais de Arteixo. Polo tanto, creo que isto é de relevancia. O igual que lle comentaba das axudas de emerxencia que temos 197.000 euros destinados e a Xunta de Galicia financia 50.445 e a Deputación lle estamos a solicitar como unha nova liña que ten de 24.000 euros. Entón, creo que tamén é relevante as cifras des que estamos a traballar e o mesmo cando o Concello de Arteixo na axuda no fogar ten 1.689.000 euros. A Xunta financia o 50%, estamos esperando esa financiación do Estado, gobernado por o Partido Socialista, que non cumpre cas súas obrigas, e, polo tanto, a ver se en este caso a Deputación da Coruña, gobernada agora por o Partido Socialista, nos financia esos 120.000 euros que é o que lle solicitamos no relevante a 1.600.000. Creo que a cifra tamén é importante a destacar. Moitas gracias. Bueno, mirad, la Diputación tiene actualmente 315 millones de euros en el banco. 315 millones de euros en el banco. Dinero de todos los ayuntamientos y todos los vecinos de esta provincia que está sin ejecutar. Probablemente a final de año, mañana, ese remanente va a ascender a cerca de 350 millones de euros. El grado de ejecución de la Diputación es nefasto, nulo, por debajo del 50%, que si no hubiera el plan de obras y servicios, seguramente quedaría reducido al 25% de ejecución. Porque al final
Efectivamente, el plan de obras y servicios es lo que le da a la Diputación pues algo de credibilidad a la hora de ejecutar sus presupuestos. 315 millones de euros. 315 millones de euros. Como decía, hay quien piensa que el dinero de la Diputación es de la Diputación, es del presidente Valentín. No, el dinero de la Diputación pertenece a todos los vecinos de esta provincia. El concello de Arteixo, igual que otros concellos, es gracias a estar, en este caso, en la Diputación recibe los ingresos del Estado en proporción a lo que aporta el concello de Arteixo. Nosotros, aquí el caso es un poco a la inversa, somos el principal concello contribuidor de ingresos por parte de la Diputación, más de 700.000 euros todos los años, más de 700.000 euros todos los años de esa tasa abusiva que cobra del 5% la Diputación. El principal concello. Hay otros concellos, gobernados por otros partidos que están aquí, que no aportan nada. No aportan nada. Y que, en ese sentido, pues vemos como solo faltaba que no dieran este ingreso al propio concello. Y les recuerdo que en el 2015 al 2025 hay una diferencia notable del presupuesto de la Diputación. Notable, de incremento. Y es más, cuando gobernaba el Partido Popular, lo que tuvo que hacer el Partido Popular en la Diputación es pagar toda la deuda que habían generado los partidos socialistas anteriormente. Y es actualmente una Diputación con deuda cero. No comparto con usted el reparto de las subvenciones, el reparto de las sendas y el reparto de... Es verdad que la Diputación últimamente se ha convertido, vamos a decir así, a financiar proyectos que no son de su propia competencia. Y nosotros, desde el Partido Popular, siempre hemos defendido que la Diputación tendría que estar preferentemente para ayudar y colaborar con los ayuntamientos más pequeños de esta provincia, principalmente con los de menos de 5.000, menos de 10.000, menos de 20.000. Y hemos presentado mociones y propuestas para ayudar a los pequeños ayuntamientos en alcantarillado, en saneamiento, en residuos, en plan de canceiras, es decir, además en las competencias que son de ellos. Y se nos ha rechazado tajantemente. Y vemos, será interpretativo o no, cómo de repente pues la Diputación gasta 3-4 millones en otro tipo de proyectos que nada tiene que ver con, en este caso, con la vida de los vecinos. Y no es verdad que la Diputación ayude más a concellos que más lo necesitan. Y es más, pongo un ejemplo de, en este caso, un compañero que está aquí presente, el alcalde de Oleiros. Sí, la Diputación ha gastado 1.800.000 euros en la reforma de las aceras de Santa Cristina. 1.800.000 euros en la reforma de las aceras de Santa Cristina. No es en la reforma. A mayores se pone mobiliario, se cambian las luminarias, se ajardina todo lo que es la zona. Que alguien me explique si eso era una actuación prioritaria o necesaria. 1.800.000 euros en un ayuntamiento que debe ser el 7º o 8º de población de la provincia y que entendemos que tiene recursos como tiene el concello de Arteixo. Con lo cual, no es verdad, al revés, no se está ayudando realmente a los ayuntamientos que más lo necesitan. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto quinto, aprobado por unanimidade dos presentes. Punto sexto, aprobación se procede da proposta de cooperación horizontal non institucionalizada co Concello de Alaracha para a contratación conxunta de obra pública. Bueno, este é un convenio de colaboración entre o Concello de Arteixo e o Concello de Alaracha para a contratación conxunta da obra de saneamento do lugar da Esquipa, o cal nos vemos convinte e favorable, así que pola nosa parte o noso voto vai ser favorable. Nada máis, gracias. Sí. Vou comenzar este punto un pouco aludindo ao punto anterior. Falaba vostede de que dá unha información un tanto sesgada, porque os remanentes que poda ter a Diputación, e xa llo indicamos aquí en varias ocasións, pero sigue RQR,
os remanentes da Diputación veñen a cabo das obras que incluso de 2017 e 2018 os concellos non dan sacado adiante. E esas vinculacións a esas obras en concreto fai que non esteñan en mans do Concello xa. E polo que respecta ao remanente que pode xurdir mañá, evidentemente é que hai subvencións ou outro tipo de gastos que son para xustificar entre xaneiro e marzo, hasta o 30 de marzo. Entón, evidentemente, hasta que se xustifica, porque poden facerse obras ou servicios, non vou dicir pos, pero si dar servicios ou facer obras que evidentemente hasta mañá ou incluso entrado o exercicio 25 poden os concellos ou outras entidades facer. Por tanto, evidentemente, eses cartos que mañá, seguirán formando parte da Diputación, non poden ser entregados a esas entidades e a esos concellos, non? E entón, a información tamén hai que dar toda, non? E tamén lle vou dicir, aludindo a Diputación en certos departamentos cumple executa prácticamente o 90-95% do seu orzamento, non? Ben, e aludindo a este punto e da cooperación horizontal co Concello da Laracha, nós evidentemente estamos de acordo con que se faga porque, vemos que a obra das melloras na Esquipa pode ser un punto a favor incluso e estes efectos sinérxicos, estas sinerxias que se producen entre varios concellos poden desenvolver moito mellor estas obras neste núcleo en concreto porque pertencen, digamos, a dúas entidades locais diferentes e, por tanto, digamos, o que habería que facer, nada máis. Eu voto favorable neste punto. Sí. Volver a decir que hai un cambio evidente na forma de gobernar por parte da Diputación da Coruña, repartindo máis cartos entre todos os concellos que son os que teñen que recibir os cartos desa entidade de apoio aos municipios e que debe ter tamén unha capacidade para, como decía anteriormente, de axudar aqueles concellos máis pequenos e tamén, no caso de algunhas obras, tamén os grandes. Falaba o alcalde do que recibiu Oleiros, tamén este concello recibiu un montante económico importantísimo no seu día co traspaso do polígono de Sabón e outras cuestións, e evidentemente tamén caen obras en ayuntamentos, en concellos que non necesitan igual tanto financieramente esa axuda, pero hai un cambio evidente na forma de gobernar que significa que cheguen máis cartos aos concellos e que se abra o abanico ademais de posibilidades para poder repartir esos cartos. En moitos casos, sustituindo, porque dá a sensación cando escoitamos a voceira do Partido Popular de que a Diputación tuvera algún tipo de obligación para financiar temas de asuntos sociais, como pode ser o servicio de axuda a domicilio, ou como falamos en algunha ocasión aquí, de financiar residencias de maiores, que non é a súa competencia, pero fai evidentemente porque a Xunta de Galicia non está atendendo as necesidades dos concellos nesos ámbitos, é a súa competencia exclusiva das autonomías. Esos temas sociais, certamente, hai certos incumplimentos por parte do Estado con respecto ao pago da financiación do servicio de axuda a domicilio, pero hai que recordar o que pasou, porque aquí sempre parece que pasamos por encima de todo. En a época de Mariano Rajoy, nas súas legislaturas, se deixou nada máis e nada menos que, creo que son máis de 2.500 millones de recortes en esta materia. Elevamos ahora 2 orzamentos consecutivos, nos cuales hai cifras históricas, precisamente financiación do servicio de axuda a domicilio, pasando en máis de 783 millóns, que son 500 máis do que había no 2021, por parte dun goberno que está intentando chegar ao tope de financiación e chegar a ese 50%. Pero facendo un esforzo precisamente do que non fixo o goberno de Mariano Rajoy, que fixo uns recortes na súa época, esa famosa de recortes, de chegar a ter os concellos
sin nada máis e nada menos que creo que 2.800 millóns en dependencia na súa legislatura, que foi o que deixou pois, na primeira legislatura os recortes de Mariano Rajoy. Nada máis, simplemente recordar este par de cuestións. Ola, bons días a todos. Bueno, pois esta proposta de colaboración relativa ao proxecto de saneamento, construción de edar e melloras viarias na Esquipa, pois atende a tres motivacións. A primeira delas é que esta población está compartida polos concellos de Alarache e de Arteixo. A segunda, que entendemos que era un núcleo rural que precisaba de melloras, bueno, en tanto a prestación dos servicios públicos como a mellora do viario existente na zona. E a terceira é unha cuestión de oportunidade, dado que a colaboración entre administracións pois, facilita tamén o acceso á financiación, neste caso, a financiación que nos vai a dar a Xunta. Non? En base ao anterior, dentro do proxecto, vanse a cometer, dentro de toda a obra, pois vanse a realizar varias actuacións. A primeira delas é a instalación do alcantarillado, do saneamento, non? Esta instalación o que precisa tamén é dunha edar que recolla, que trate, digamos, as augas residuais, que tamén é o obxecto do proxecto, e, aproveitando esta circunstancia de que vamos a prácticamente actuar en todo este núcleo, pois tamén vamos a promover a instalación dunha senda en todo o seu percorrido para que a xente desde as casas poida, pois, digamos, ter unha accesibilidade correcta e tamén poida transcorrir polo viario sen circunstancias de perigo de tráfico. Tamén esta senda vai dar acceso a unha parada de autobús que está nas proximidades, na carretera da Diputación, co cal pois, fomentamos o acceso á mesma. Amén do anterior, aproveitaremos tamén para renovar a rede pluviales e tamén o alumeado público. Isto, basicamente, pois, son os eixos do proxecto. O custo desta actuación ascende aproximadamente a 510.000 euros, máis menos aplicamos unha regla dun 75-25%, é dicir, o 75% do investimento irá dedicado a Arteixo, o 25% a Laracha. Bueno, é unha cuestión de afección ao territorio máis de calado da obra. E para finalizar, pois quero poñer en valor o compromiso deste grupo de goberno tamén cos núcleos rurais, o sea, non podemos esquecer que a pesar da dispersión da población que existe no concello, igual que en moitos outros, pois estamos a nivel de saneamento con un porcentaxe que supera, o sea, superamos o 98% de atención aos veciños, o sea, o 98% dos veciños teñen acceso a saneamento. Esperamos que con esta obra e con outras que se están promovendo, pois incluso superar esta cifra, e tamén canto ao abastecemento de auga pública, pois estamos nunhas cifras do 99%, non? Isto nos invita a seguir traballando e seguir mellorando a calidade de vida dos veciños. Nada máis pola miña parte. Simplemente dicir que nós vemos o proxecto como moi favorable para os veciños e para as veciñas do lugar da Esquipa e tamén pois, o convenio tamén o vemos favorable xa que neste caso afecta os dous concellos, o de Arteixo e da Laracha. Por iso o noso voto vai ser favorable, nada máis, gracias. Unha cuestión que seguramente Camaño me pode... Ahora mesmo non lembro se os 253.000 euros do Fondo de Cooperación Local son incluídos as aportacións dos dous concellos ou se hai que sumarllos a maiores? O custe total da actuación serían 510.000 euros. Os 200, aproximadamente 253.000 euros ou algo son de aportación da Xunta, é dicir, o 50% do custe da obra é financiada pola Xunta, con un reparto dun 75-25. 75%, aproximadamente 190.000 euros, irán destinados, digamos, á parte ou ao Concello de Arteixo, e o 25% restante, uns 63.000 euros aproximadamente, irán destinados ás actuacións promovidas no Concello de Laracha. Sí, unha vez escoitado o concelleiro para escoitar as súas explicacións, pois simplemente pois decir que está ben que compartimos esa cuestión posta encima da mesa na última parte da súa intervención, de que hai que entender os
Os núcleos rurais, lugares como a Esquipa, que o propio alcalde decía pois fai uns plenos que levaba 13 anos do seu goberno sin atender, e polo tanto necesita tamén de cuestións tan básicas, non xa en obras de maior calado, sino en obras viarias, en obras de saneamento e cuestións básicas que deben de ser atendidos tamén os veciños de todo o noso entorno, non? Non só dai, sino de outros lugares que tamén están á espera de ter unhas obras para ter unha mellor seguridade vial, cuestións de iluminación, cuestións de saneamento, cuestións de traída de agua, que eu creo que é un dos compromisos e unha das cuestións básicas que debe involucrarnos a todos. E se fai encima dun xeito de colaboración con outras administracións locais do noso entorno mellor, indica que as administracións funcionan e se poden chegar a acordos non só con eles, sino teníamos que chegar tamén, e xa chegamos noutras cuestións, co Concello da Coruña ou co de Culleredo, aqueles que comparten os nosos límites e que creo que son esenciais ese tipo de colaboracións, en este caso aproveitar ese fondo de cooperación local que ponga a súa disposición a Xunta de Galicia aos concellos para utilizalo en obras que creemos que son completamente necesarias, nada máis. E nada máis, a agradecer os vosos comentarios e a vosa actitude constructiva. Bueno, sí que hai esta apuesta continua por lo que es dotar de equipamientos e infraestructuras, lo que son las zonas rurales. El proyecto de Esquipa ha sido un proyecto que llevábamos tiempo trabajando, intentando poder sacarlo adelante. Gracias a la colaboración y la cofinanciación por parte de la Xunta de Galicia. Yo creo que es de agradecer también. Sí que es verdad que el porcentaje 75-25 está en función de la parte proporcional de viviendas que pertenecen en la Esquipa. El 75% pertenece a Arteixo, el 25% pertenece a La Aracha, ¿no? Y creo que era muy importante dotar de saneamiento las zonas rurales, vamos a decir así, aisladas, que tenían muy difícil la conexión contra la red principal, ¿no? Estamos también con el proyecto de Santa Locadia, que yo creo que también es un proyecto, en este caso, similar, parecido a lo que es la Esquipa, también con la colocación de una depuradora, una mini depuradora que funcione de manera que el núcleo recoja las aguas de manera y las depure de manera aislada. Se está ejecutando la primera fase de lo que es el saneamiento de Monteagudo, que también es muy importante, con colaboración y financiación, prácticamente creo que es el 80% de Aguas de Galicia, 80-90% de Aguas de Galicia. Vamos a continuar extendiendo la red a distintos núcleos rurales. Queda la segunda fase del saneamiento de Monteagudo, que vamos a colaborar también con Aguas de Galicia para que se pueda hacer, y ese es el objetivo de seguir haciéndolo, ¿no? Solo un pequeño matiz. Cuando, Martín, hablas de... Claro, yo creo que no se puede comparar el traspaso del polígono de Sabón con lo que es la ejecución de la reforma de Santa Cristina. ¿Por qué lo digo? Porque el polígono de Sabón carecía de agua. Y el dinero que da la Diputación es para dotar de infraestructuras que ya necesitaban. Y que lo lógico es que el traspaso fuera hecho con todas las infraestructuras hechas. No fue así. Y aquí la diferencia hay que, para bien o para mal, la reforma de Santa Cristina ya existe, ya hay aceras, ya está urbanizada, ya está completada. Entonces, no se puede comparar lo que es un convenio con lo que es otro. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto sexto da orde do día, aprobado por unanimidade dos presentes. Punto sétimo, aprobación se procede das bases reguladoras do procedimento de concesión de axudas de emerxencia social. Neste punto quero dar conta de que no dictame que se vos compartiu hai un erro na numeración, vale? Eso foi hora de transcribilo, que o sistema, renumerou automáticamente. Entón, o que se vai someter á aprobación é a proposta asinada pola concelleira de data 9 de decembro, vale? Simplemente foi un erro de transcripción, o que vades a votar é a proposta da concelleira, vale? Bueno, o noso voto vai ser favorable. Consideramos que unha aprobación das bases reguladoras do procedemento de concesión de axudas de emerxencia social considéranse que debe ser actualizadas despois de 10 anos
Mantense prácticamente unha continuidade da ordenanza actual, adecuase á Ordenanza Xeral de Subvencións, así como ao Plan Estratégico de Subvencións do Concello. Mantéñense moi semellantes as contías, os requisitos e as modalidades de axuda. Polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Nada máis. Gracias. Sí, pois, no mesmo sentido que Noelia, o noso voto vai ser favorable, entendendo que son importantísimas estas axudas á emerxencia social e que na partida que se recolle para 2025 son 197.000 euros e nada, que a mágoa é que haxa tanta xente que necesite estas axudas e, bueno, que podan desenvolver o mellor posible a súa vida. E para iso están as entidades locais, neste caso, como o Concello de Arteixo, concedendo este tipo de axudas de emerxencia social. Nada máis. Sí, eu non recordo exactamente cal era a data da última modificación que fixéramos, que negociáramos precisamente desta ordenanza. Eu non recordo, no 2016, debe ser por aí, 2016. Creo que é moi interesante pois todo o que ten que ver co asistencia básica, porque aquí estamos falando de xente que non ten recursos, non? Estamos falando de xente que por circunstancias da vida pois ten que recurrir á administración máis cercana para poder comer, para poder pagar a luz, para poder pagar as súas cuestións básicas e, por lo tanto, eu creo que ten que ter unha sensibilidade especial todo o tratamento que se lle fai pois a este tipo de axudas por parte do Concello, porque volvo a repetir que para mí son a base esencial pois de atención primaria que lle damos aos veciños, porque calquera de nós nun momento dado podemos pois ter, por desgracia, a necesidade de ter que acudir a este tipo de axudas que volvo a repetir que son básicas para poder alimentar a nosas familias ou darlles calor no inverno. Analizaremos o pormenor pois a esta cuestión que ven encima da mesa, no sentido de que ahora nos vamos a abster non por estar nin a favor nin en contra, sino para poder, se é necesario, pois facer pois as modificacións ou plantexar as modificacións oportunas e si poñer encima da mesa unha das cuestións que sempre fago con relación pois a este tipo de axudas, que intentar copiar daquelas administracións que o fan máis flexibles. Xa sei que era unha cuestión política que quizás pode ser unha cuestión máis administrativa ou dos técnicos, pero non é o mellor posible ver como en outras administracións máis grandes son moito máis flexibles, moito máis livianos, moito máis menos duros na hora de pedir documentación e de solicitar cuestións a aqueles que reciben as axudas. Eu creo que hai administracións, neste caso, máis grandes que eu sei, fun daquela no ano 2016 xa estudiara a fondo, que teñen máis facilidade para dar axudas e danlle máis facilidades a aqueles usuarios que teñen necesidade de pedir as axudas sin ter que poñer tantos papeles encima da mesa. E se o pode facer, por exemplo, a Administración do Concello de Vigo, seguro que tamén o pode facer a Administración do Concello de Arteixo. Por lo tanto, todo aquilo que sexa facilitar e agilizar as axudas para que, sobre todo, en moitos casos, pois os que teñen que acudir a este tipo de axudas son xente con unha formación, pois, en algúns casos non moi reglada con respecto pois a ter a capacidade para mover papéis, pois eu creo que hai que dar todas as facilidades posibles. En ese sentido mirarei, pero vou repetir que eu sei que xa o plantexaron naquele momento, todo o que sexa medidas para agilizar e pedir os papeles que sexan necesarios, pero non máis deses que sexan necesarios, e todo o que sexa posible de cara a fórmulas de entregar os cartos ou as cousas que se financian dun xeito que sexa o máis oculto posible, moito mellor, pero analizarémolo con máis calma e se hai que facer algunha ou solicitar algún cambio, se lle fará chegar ao Grupo de Goberno. Si, o ano concretamente, Martín, foi no ano 2014, cando realmente se aprobou a ordenanza número 31 e levamos todos estes anos traballando nesta liña, de aí un pouco o asuste a mellora da redacción, datos máis específicos e requisitos que se solicitan e un pouco porque tamén a intervención nos dicía que tiñamos que resirnos pola lei de subvencións tanto galega como estatal. Non vamos a derogar a ordenanza que está actualmente
en vigor, e o obxectivo destas axudas precisamente é para eses gastos puntuais, para cubrir necesidades específicas de carácter básico e urxente, non? É verdade que leva un proceso de intervención social que inclúa a análise completa da situación individual e familiar e proxectos de traballo inmediato, a medio e a largo prazo, non? E a documentación nun informe social municipal. Polo tanto, o que a finalidade é a prevención da exclusión social, favorecer a integración das persoas e a atención ás necesidades básicas da cidadanía. En canto que comentas, Martín, da flexibilidade, o tema de máis livianas e facilidades, a experiencia que temos é que esa facilidade que vostede comenta a día de hoxe, xa sexa a nivel estatal ou incluso en outros concellos, ao final o que dá son erros, non? Realmente a experiencia que nos permite, como pode ser o ingreso mínimo vital, non? Todas as problemáticas que houbo, todas as expectativas que xerou o cidadán e que ao final teñen que estar devolvendo esas axudas económicas e ao final redundan e veñen a solicitalas ao Concello de Arteixo para poder garantirlle esos gastos de subsistencia e demais. É verdade que grazas á tarxeta Moedeiro que tamén sacou a Xunta de Galicia, eso repercute en minorar os nosos a inversión que podemos facer en este tipo de axudas porque realmente as está a cubrir a Xunta de Galicia. Non tiramos importes moito maiores xa cando foi a época do COVID, que aí se incrementaran, e agora nestes anos o gasto, en este caso, vai sendo moito menor. E o número de persoas beneficiarias tamén vai sendo moito menor. A memoria que dispoñemos dende o ano 2019, 20, 21, que foi de gran relevancia co tema da pandemia, a día de hoxe están sendo moito máis reducidas, non? Os datos magnifícanse en Arteixo, na parroquia de Pastoriza e a parroquia do Oseiro, tamén porque o maior número de habitantes. Temos parroquias no rural que non temos ningún tipo de usuarios beneficiarios destas axudas, é dicir, que realmente os informes técnicos avalan que se reduciu este tipo de necesidades, non? E, por suposto, están a cubrir temas de vivenda, temas de alimentación, temas de medicación. E, como xa comentaba Suso, temos unha partida de 197.000 euros destinadas a este tipo de axudas, non? E nada, dicir que están abertas durante todo o ano para que calquer persoa poida solicitada, xa sea por o rexistro ou a través da traballadora social de referencia. En este caso, para esa axilidade, delegamos unha responsabilidade moi importante a criterio técnico da traballadora social para eses informes e poida ser moito máis áxil e de maneira inmediata en caso de que sexa necesario. E para dar cobertura tamén a ese tipo de inmediatez que a veces non chegamos, tamén cabe recordar que temos axudas nominativas, aquí algún convenio nominativo con entidades sociais que tamén dan coberturas e poden complementar a este tipo de axudas e de necesidades. Gracias. Bueno, dicir que eu descoñezco a xente que accede a estas axudas e pareceme correcto que así sexa este descoñecemento, xa que a protección de datos é algo que debe ser primordial en estes casos máis. Eu espero que se dean estas axudas de forma correcta, non dudo que se faga así, e, bueno, os requisitos exixibles vexos dunha maneira positiva para que realmente estas axudas se lle den a quen as necesite. Nada máis, gracias. Sí, aproveitar que non temos na nosa disposición non sabemos esa memoria de que fai referencia a concelleira responsable. Se nos lo pode facilitar esa memoria, nos gustaría facer un análise, porque ao final sempre é bo ver onde esa disminución a que debida e todo este tipo de cuestións, porque si é certo que eu non detecto e tampouco detectan os organismos oficiais nin as entidades que se dedican a estudiar a desigualdade e os problemas que hai ahora mismo de moita xente que está en un estado de exclusión social. Non detectan nos últimos anos que haxa un retroceso precisamente das persoas que necesitan este tipo de axudas. Por lo tanto, si nos gustaría ter esa memoria e a explicación de por que hai esa diminución de usuarios, que no caso de que fose porque non teñen necesidade, sería lóxicamente moi positivo. Eu creo que o objetivo é a nosa utopía, debe ser chegar ao cero, non? Pero eso xa sabemos que é completamente imposible.
pero si nos gustaría saber se é por eso ou por precisamente por outro tipo de cuestións que fan que a xente non acuda ou que non pida estas axudas, que é unha das cuestións que está encima da mesa, sempre buscar ese intermedio entre onde somos escrupulosos, porque eu teño claro e ao final a naide se lle vai a dar unha axuda que non poda justificar, e se no caso non justificar, a administración ten metodoloxía para poder exixir e que devolva esas cuantías. E outra cuestión é iso que faga que tamén, si é moi dificultoso, que haxa familias que non acudan a este sistema, que eu creo que é un sistema esencial, é a base social de todos os concellos e todas as administracións, porque ao final o que recibe aquela persoa que está en situación de máxima dependencia é o concello. Ao final, a onde acude calquer cidadán cando está nunha situación de exclusión é o seu concello e os servicios sociais. En ese sentido, pois tamén poñer de manifesto e agradecer o gran traballo que fan todas as persoas que traballan en servicios sociais, sobre todo esas traballadoras sociais que ao final son esa alarma, ese sistema que temos todos para poder localizar aquelas persoas que o están pasando mal, ese traballo que fan de continuo batido de todas as persoas deste concello para saber cales son os seus problemas e tamén analizar cales son as persoas que necesitan esas axudas. Eu creo que é esencial e é un traballo que moitas veces é moi duro e por lo tanto agradecer o seu traballo. Nada máis e moitas gracias. Sí, nada, comentar que precisamente esa memoria anual é unha das novidades que se incorporan nas bases que traemos hoxe aquí a aprobar, que realmente a coordinadora do Departamento de Servicios Sociais de maneira anual ten que facer esa memoria precisamente para, aunque temos comisións mensuais de seguimento, que poida valorar todos estes datos para seguir mellorando e que sexan dunha maneira máis áxil posible, non? Porque realmente o Departamento, dende logo, aposta por este tipo de labor e de traballo e se vai vendo, porque cabe recordar que acabamos de aprobar 2 novas prazas de traballo social precisamente para ter estes servicios descentralizados, ser áxiles, ter esa cercanía con toda a poboación e decir que, aunque neste ano só atendimos 145 persoas en axudas de emerxencia social, a maioría son mulleres, en este caso, e, como dicía antes, nas parroquias, sobre todo de Arteixo, de Oseiro e de Pastoriza. Polo tanto, nada, invitar e seguir traballando nesta línea, dicir que están todo o ano abertas para que calquer persoa cidadá poda acercarse e solicitar este tipo de axudas. Moitas gracias. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Punto 7º da orde do día, aprobado por maioría dos presentes. Punto 8º, moción do Grupo Municipal Socialista sobre a necesidade dunha regulación dos centros cívicos e sociais do Concello de Arteixo. Sí, vou a pasar a ler a exposición de motivos da nosa moción. E así, o Concello de Arteixo ven realizando un continuo esforzo para chegar á Administración Municipal á cidadanía a través dun proceso descentralizador no que xoga un papel fundamental a instalación de centros sociais en todo o noso territorio. Os centros sociais non son só un mero equipamento de prestación de servicios administrativos, senón que constitúen tamén un lugar de encontro da comunidade veciñal a través dos seus grupos e colectivos para a promoción social e cultural. Iso fai necesario que se profundice na regulación do uso cidadán dos espacios dos centros sociais cun catálogo de dereitos e obrigacións dos usuarios dos centros sociais a avanzar na descentralización administrativa e na articulación dos recursos municipais que favorezcan a participación cidadá como medio eficaz de lograr unha mellor calidade de vida no Concello de Arteixo. A construción e a ligar de novos espacios como centros sociais nestes 13 anos de goberno do Partido Popular non ven acompañada dese novo regulamento ou ordenanza que canalice o uso destes espacios públicos, como se realiza a súa apertura, quen ten dereito ao uso deses espacios, se teñen dereito a asociacións veciñais, sociais ou culturais a instalarse no seu interior, teñen dereito a ter chaves das instalacións, poden ter instalacións de hostelería en que condicións se poden desenvolver,
Estas son moitas preguntas que deben de ser contestadas nese novo regulamento, ordenanza que dé seguridade e igualdade de oportunidades a todos os habitantes e asociacións do noso Concello, polo que se fai necesaria unha regulación actualizada para o funcionamento e uso de ditas infraestructuras públicas. Por iso, creo que está máis que motivado o acordo que proponemos dentro do Grupo Socialista, que é instar ao Goberno local a redactar unha nova ordenanza ou regulamento de uso e funcionamento dos centros cívicos e sociais do noso Concello, negociada con todos os grupos municipais da corporación. Despois xa pasaremos o debate, pero para expoñer simplemente isto. Bueno, o noso grupo considera de forma positiva a proposta presentada nesta moción por o Grupo Socialista, xa que nós tamén opinamos que debería haber unha ordenanza que regulara o uso e funcionamento dos centros cívicos. Considerámola necesaria e creemos que daría unha igualdade tanto a asociacións veciñais como a usuarios destes centros á hora de poder utilizar estes espazos públicos. Agora mesmo temos centros sociais en todas as parroquias, algo que valoramos, xa que considerámolo algo positivo tanto a nivel social como cultural, pero tamén somos coñecedores de algunhas discrepancias que xurden na súa utilización. Pensamos que unha ordenanza reguladora de uso e funcionamento podería mellorar tanto unha cousa como a outra e ter estes espazos unha maior utilidade. Por iso, o noso voto vai ser favorable. Nada máis, grazas. Sí, o noso voto tamén vai ser favorable, porque sí que entendemos que a regulación dos centros cívicos e sociais sí que merece darlles unha volta e evidentemente dentro do uso desos espazos públicos sí que hai que visualizalo e regulamentalo pois nunha ordenanza que ordene estes usos, non? E entón, bueno, nós entendemos que, sobre todo no rural, porque están máis alonxados das zonas urbanas, que son as que máis doada teñen, bueno, pois a utilización destos servizos nos centros sociais. Digo que nos centros rurais sí que teñen máis alonxado e incluso o Concello debería dar servizos nestes centros sociais para que, todos os servizos que ofrece e dá o Concello podan estar á altura de todo o mundo e, sobre todo, dese mundo rural, non? Que moitas veces, digamos, o desfase entre o utilizar ben a internet, por exemplo, ou non, pois depende moitas veces de a donde cheguen as redes, etcétera, etcétera. Entón, sí que entendemos que se lle debe dar unha volta ao uso dos centros sociais, dos centros cívicos e, por tanto, tamén que esteña regulamentado nunha ordenanza, nada máis. Pois o Concello de Arteixo a día de hoxe sí que ten aprobado un regulamento de réximen interno nos centros sociais que data do ano 2002, vale? Levamos todos estes anos analizando e aquí é verdade que iso recolle o Centro de Servicios Sociais e recolle, en ese caso, os que dependen xeradicamente desde aquel momento de Servicios Sociais, que era o Centro de Maiores a Baiuca, o que era a Aula Berta de Solemar, e o Centro Social de Uses, e logo os que puidesen crearse tamén están rexidos por este reglamento de réximen interno. Dende logo o Partido Popular, dende o ano 2011, o que apostou foi, sen dúbida algunha, por a construcción e a mellora dos xa existentes. Dicir que naquel momento, se só podíamos mencionar esos centros sociais, a día de hoxe, como xa dicíades, en cada parroquia temos un centro ou máis de un centro, como pode ser a parroquia de Oseiro, por exemplo, que hai en Oseiro, hai en Solimar, hai en Rañobre e hai en Vilarrodís. En total temos 23 centros sociais, 23, que se di pronto, a día de hoxe. Mais 2 Concilia, o Meicende Concilia en Meicende
é o balneario, o Centro Interxeneracional Balneario Concilia. Vale? Polo tanto, a transformación do Concello de Arteixo nestas infraestructuras creo que é realmente importante. E a transformación deses lugares a día de hoxe entendemos que tamén é moi importante. E vostedes o poden ver a día de hoxe, quizáis por eso traen hoxe tamén aquí esta moción, porque realmente faise pública e o poden ver nas redes sociais cada mes toda a programación que temos en todos os centros sociais, san non actividades sociais que asisten máis de 1000 persoas, actividades deportivas que asisten outro tanto de persoas, actividades culturais que tamén asisten outro tanto de persoas e que algúns dos centros dispoñen de bibliotecas municipais que tamén desenrolan actividades desde os máis pequeniños, desde os bebecontos, por poñerlle exemplo, e toda a dinamización que facemos a día de hoxe. Dende os centros máis pequenos temos unha atención, unha asistencia, de 10 persoas diarias nos entornos máis rurais e pequeniños, falando solo de dinamización, que vayan a xogar as cartas, que vayan a debater, que vayan a encontrarse, que vayan a facer unha vida comunitaria, de punto de encontro. E a todo iso hai que sumarlle todas as actividades sociais ou todas as actividades deportivas e culturales que van, que desenrola tanto o Departamento de Maiores, de Participación Ciudadana, Deportiva e Cultural. Polo tanto, o obxectivo que pretendemos con todo isto é o benestar físico, emocional e tamén o aprendizaxe de todos os seus usuarios. Polo tanto, conseguimos un obxectivo claro que é a participación interxeneracional e dar resposta á veciñanza. Eso é a prioridade. E a partir de aí tamén temos, por suposto, a participación social, que temos a Concellería de Participación Social e Veciñal, que está en contacto permanente con todas as asociacións, e a nivel de centros tamén temos un reglamento no que saben perfectamente e coñecen como solicitar o uso deses centros según as asociacións veciñais, culturais e que nos lo solicitan, coñecen de primeira man como funcionan. Hai un contacto directo, hai correos electrónicos, hai chamadas telefónicas, hai reunións, hai anexos que teñen que solicitar de solicitudes e de como facelo. De feito, a día hoxe que estamos a rematar o ano, co seu último pleno do ano, temos as solicitudes anuais das entidades que así queren facer uso deses centros. Non se lle nega a ningunha asociación o uso das instalacións sempre que estén desocupadas, porque o relevante de todo isto é a convivencia da programación municipal tamén ca programación veciñal, que é o que lle queremos poñer en valor a todos os veciños. E sexan de calquer cor político, que isto tamén o quero destacar, non utilizar a demagoxia en este tipo de reglamentos nin de centros, cando realmente unha asociación de calquer cor político fai unha solicitude, se lle dá unha resposta por escrito e se o centro está desocupado, se lle permite facer uso del para a celebración de algún evento, para a celebración de reunións e demais. E en ese caso é a entidade a responsable do que se fai en ese momento, en ese día e en esa hora en canto ao desenrolo das actividades. Cando vostedes igual aquí fan mención na súa moción de o uso de alcohol ou este tipo de actividades, aí unha vez que o Concello resolve favorablemente, aí a entidade a responsable dese tema. Si, acábaseme o tempo. Gracias. Sí, eu creo que a concelleira falou con algo que tiña preparado, por se acaso igual se utilizan outro tipo de argumentacións, porque eu non falei en ningún caso de alcohol, non sei quen falou aquí de alcohol, e non sei quen falou de outro tipo de cuestións. E nós vamos a poñer encima da mesa unha cuestión que eu creo que é evidente na administración. Existe un regulamento de réxime interno dos centros sociais que, como vostede di, é do ano 2002, que son 5 páxinas, no cual está articulado prácticamente nada porque había unha rede pequeniña. De feito, fala no propio regulamento, porque tuve o gusto de poñerme a lelo, do Centro de Servicios Sociais, da Aula Aberta de Sobimar, do Centro de Maiores da Bayuca, do Centro Social de Uxes, e logo os que puderan crearse. Evidentemente, isto estaba moi verde. Estábamos falando dunha regulamentación moi limitada nunha rede que vostede ven aquí a poñer en valor e que nós, na nosa moción, poñemos en valor. Creemos que é unha aposta importante deste grupo de goberno o estender
os centros sociais a maior número de parte do territorio e tamén pois, de parroquias ou de conxunto de parroquias. Creemos que esa é unha labor e un esforzo importante por parte de todos os cidadáns deste Concello, que ao final cos seus impostos e moitos millóns de euros pois, están invertidos nesos centros sociais. O importante é que funcionen, non só nas actividades que propón o Concello, que está ben, sino tamén na súa regulamentación. E creemos que isto non pode estar ao albur do que pense ou dixe de pensar un ou outro concelleiro. Nós creemos que ten que haber unha regulamentación clara de como se usa, de quen abre, de quen non abre, de que servicios se oferta, de se pode estar unha asociación dentro ou non pode estar, porque unha ten chaves e outra non ten chaves, porque un veciño ten chave e outro non ten chave, porque nun centro social no cual non estamos en desacordo hai un local de hostelería que se saca a concurso por €1 e noutro se cobran pois, non sei cantos, 600 euros ao mes. Me refiro, eu creo que temos que buscar unha fórmula de regulamentar isto. Creo que existe unha regulamentación básica de quen pode entrar, de quen non pode entrar, de cales son as normas que hai que cumplir. Eu creo que en calquer ámbito da administración, pois, incluso para non chegar incluso pois, despois a ter pois, malos entendidos, que fai pouco pois, é unha cuestión persoal que houve aquí dunha discusión de malos entendidos que poden surgir pois, con relación aos centros sociais. Pero eu non estou falando nin de venta de alcohol, que creo que na administración, nos locales da administración pública está completamente prohibida a venta de alcohol, por lo tanto, eu creo que o Concello non pode deixar a venta de alcohol nesos locales, pero non estou falando deso en absoluto, nin estou falando de outro tipo de cuestións. Eu estou falando dunha regulamentación básica que existe en moitos concellos, que a veces se fai por vía dun reglamento e outras veces se fai por vía dunha ordenanza. E nós, por iso, abrimos as dúas posibilidades. E creo que debíamos de actualizala e de deixar claro quen a pode usar e como a pode usar, se é o Concello quen abre, se non é a propio Concello quen abre, se en algún lugar, pois imaginemos, de bo xeito, pois no local de Uxes, pois poden abrir o local, pois en algún caso, pois a asociación de veciños que ten incluso creo que un local, ou nun Oseiro, por exemplo, que non é o caso. Entón, me refiro, dar unha situación de igualdade de oportunidades, non só as asociacións veciñais, tamén hai sociais ou culturais que tamén poden estar levando a cabo unha actividade pois, importante dentro de algúns dos nosos centros sociais, e creemos que isto debería de ser básico tamén para o grupo de goberno, ter unha regulamentación básica de funcionamento igualitario, sempre e cando quera dar ese trato igualitario aos veciños, sempre e cando quera isto. Se se quere dar un trato igualitario aos veciños, a mellor fórmula de facelo é cun regulamento, e todos sabemos o que nos temos que ater. E todo cidadán di, se eu quero isto, vou ao regulamento e me di isto. Teño unha asociación de veciños regularmente pois, establecida, podo solicitar isto. Quero utilizalo? Como utilizo? A quen yo pido? Como yo pido? E non esa fórmula que creo que é errada e creo que é do século pasado, que é de chama por teléfono a ver se a concelleira ou o concelleiro de turno me fai ese favor. Eu creo que non estamos nunha administración de favor, estamos nunha administración que os centros sociais os pagan os veciños. E como decía aquí no último debate do orzamento, hai centos de millóns de euros metidos en inversións neste Concello nos últimos anos, moitos deles en cuestións como os centros sociais. É dicir, o pagamos todos os veciños, non o paga o goberno. E, polo tanto, creo que ten que haber igualdade de oportunidades logo para utilizar eses centros sociais. E volvo a repetir, todo poñendo en valor ese esforzo que fixo este grupo de goberno nestes 13 anos por levar a cabo esas obras de infraestructura nos centros sociais. Non estaba criticando absolutamente nada nin os centros sociais que existen, nin as actividades que se poden facer neles, que evidentemente, pois eso corresponde ao grupo de goberno levarlas a cabo. Sí, creo que debe existir pois ese regulamento básico, logo tamén establecer e buscar pois onde son necesarios e acabar de cerrar o ciclo de todos os centros sociais que son pois, máis necesarios e algúns deles, se son tamén algúns que están alugados, se son necesarios, era mellor pois, facer algún outro tipo de infraestructura, pero isto eu creo que é outro debate que debatiremos en outro tipo de mocións ou de cuestións. Eu creo que aquí é unha cuestión básica, levar a cabo esa regulamentación que eu creo que está máis que caducada. Bueno, simplemente decir que sí que é verdade que somos coñecedores dese reglamento de réxime interno de funcionamento que hai a día de hoxe, pero pensamos que debe de actualizarse e, como dixen, somos coñecedores que existen discrepancias nalgúns centros sociais, xa que nalgúns parece que son propiedade de algunha asociación ou de algunha persoa en concreto.
e iso debería ser algo que non fose así. Tamén dicir que sei que hai algúns que funcionan moi ben, porque eu son usuaria de algún deles e funcionan moi ben, pero creo que hai outros que perden de ser utilizados por non facerse da maneira correcta e por non ter un reglamento pois máis claro nestes casos. Nada máis, gracias. Si, pois ratificar o que din os meus compañeros da oposición é que xa a propia concelleira o dixo, un regulamento do 2002 e estamos prácticamente no 2025, 23 anos despois, pois mira que non cambiou a situación dos centros sociais, dos centros cívicos, da demografía de Arteixo, da utilización desos centros cívicos, etcétera, etcétera. Por tanto, sí que hai que darlle unha volta, como dixen na primeira intervención, sí que hai que darlle unha volta a esos usos e sí que hai que darlle unha volta a un novo regulamento que, bueno, pois, ata agora, a pesar de que hai un regulamento, pois, bueno, ten moitas carencias a día de hoxe. Xa digo, por todos estos anos, 23 anos, nada máis e nada menos que hai desde que se creou, nada máis. Ben, pois, en este caso agradecer a Martín que valore o esforzo que fai o Partido Popular por a construcción de todos estes centros sociais. Efectivamente, que no pagamos somos todos os veciños de Arteixo, pero tamén é verdade que quen aposta pola creación e posta en marcha e facilitarlle os veciños tamén é o goberno municipal, porque é verdade que todas esas inversións e toda esa aposta podería revertir en calquer outro tipo de recurso a disposición da cidadanía, podería ser calquer outro tipo de obras, poderíamos destinalos a asfaltos, como vostedes din, poderíamos destinalos a carreteras, a calquer outra cousa, pero realmente o obxectivo do Concello, do noso goberno, do Partido Popular, é a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas de Arteixo. E o obxectivo fundamental é realmente xerar esa rede comunitaria entre os veciños, esa rede de apoio mutuo, esa calidade de vida, e realmente por eso nos parece fundamental apostar por este tipo de servicios. E polo tanto, o noso voto vai a ser en contra, e non vai a ser en contra porque non estemos de acordo por un reglamento de réximen interno dos centros, que somos totalmente coñecedores, que a día de hoxe dispomos del e estamos a traballar, senón porque o voceiro do Partido Socialista, o quero dicir, o concelleiro de turno fai favores, o regula o concelleiro de turno, e esta é unha auténtica barbaridade o que vostede está a dicir, porque hai un reglamento en vigor no que realmente recolle, será máis amplo ou menos amplo, pero recolle realmente o tipo de como ten que tramitarse e, ademais, se hai que ter algún tipo de penalidade, se hai algún tipo de conflicto a cada xuicio e demais. E non só iso, sino que na páxina web e a nivel público hai uns documentos e uns anexos que regulan de como se poden solicitar este tipo de recursos. Polo tanto, o Partido Popular está plenamente de acordo na regulación dun centro, estamos traballando a día de hoxe efectivamente nese documento, e quero deixar claro que non se vai aprobar porque o Partido Socialista non lo este aquí a demandar. Porque en este caso quero agradecer ao equipo técnico que está traballando en este documento, que temos un borrador que dá moito traballo, que están a traballar moi minuciosamente para dar resposta a todas as necesidades dos veciños, das asociacións veciñais, culturais e demais, e non utilizar a demagoxia. Polo tanto, como vostede sabe que a mí me gusta utilizar esta palabra, o noso voto vai a ser en contra. Gracias. Sí, está claro que lle gusta utilizar a demagogia, sí. Porque por un lado dice que é necesario, que están os seus técnicos traballando nese regulamento, e dice que vai a votar en contra. E dice que vai a votar en contra porque o presentamos nós. O sea, temos razón, o presentamos nós, e vai a votar en contra porque o presentamos nós. E logo fala de demagogia. Nun regulamento que non establece nada do que dice vostede. Logo hai anexos ou cuestións que están colgadas na web, na que dice como se ten que pedir os centros e todo iso. Na ordenanza non.
pero si fala dos 4 centros que había antes, o de Uxes, o centro de maiores, tal cual, se non están ni sequera esos centros que se foron facendo durante todos estes anos. Estamos falando de máis de 20 anos. E só pedimos unha ordenanza ou un regulamento para que se ordene todo isto. E como dice vostede, e non é demagoxia, é realidade, o saben todos os veciños de Arteixo, para pedir un centro social hai que falar co concelleiro de turno. Claro que sí. Claro que sí, vostedes viven ben nese cultivo, nese caldo de forma de actuar. Se queres algo, pasas por aquí e chamas por teléfono. Porque os cidadãos teñen que ter dereito a facer as cousas sin ter que falar con ningún de vos. Eso é a realidade. Se quere falar con algún de vos, me parece correcto. Pero se quere facer cuestións, non ten por que falar con ningún concelleiro para poder solicitar un local, ou facer unha asociación, ou pedir o que sexa. Esa realidade sería unha administración moderna, democrática e transparente. Aquela que decía o señor Amado no seu día que iban a implementar unha aplicación para poder decir as obras que había que facer. Oye, é que funciona mal unha luz, sen ter que chamar o concelleiro de turno. Porque iso é transparencia e non é utilizar esa fórmula de si queres algo, pasas por aquí e cho fago eu. Como se fora un favor persoal do concelleiro de turno, que non é certo. Porque os cartos son de todos nós e vostedes cobran por facer o seu traballo. Entonces, como vostede dice, o esforzo do Partido Popular, non, o esforzo dos cidadáns. E a programación política, neste caso, que eu decía, axeitada do Grupo de Goberno do Partido Popular nestes anos de levar a cabo esas infraestructuras de centros sociais, para que logo estén ben utilizadas, e para que haxa actividade, non para que sexan sitios nos cuales, única e exclusivamente, se levan a cabo unha partida de cartas. Iso creo que debe de ser o oportuno nun centro social que teña actividade, que se podan descentralizar servicios, que se podan levar servicios aos concellos aos centros sociais, que teñan asociacións a súa disposición, que existan horarios, que existan actividades. Eso é un centro social. Eso debe estar regulamentado? Eu creo que sí, señora voceira do Partido Popular. E vostede di que vai a votar en contra porque o presentamos nós, exclusivamente. Que se chama eso? Eso se chama demagoxia. Demagoxia pura. Como o presentamos nós, xa non é necesario. Pero estamos facendo unha ordenanza e os nosos técnicos están preparando unha ordenanza. Eso sí, 13 anos despois de gobernar. Pero están preparándoa. E se traigo esta moción dentro de 4 anos, vostedes dirán que estamos preparando. Cando sabe vostede que non están preparando absolutamente nada de nada, porque prefiren vivir, volvo a repetir, neste sistema no cual para solicitar algo neste concello hai que pasar polo concelleiro de turno. E volvo a repetir, a administración moderna ten que ser transparente, ten que ser facilitarse precisamente para os cidadáns sin ter que acudir, no seu caso, a ningún concelleiro de turno, tanto se do goberno como da oposición. Bueno, pois non... Bueno, no puede ser. No pasa nada. Pero sí que puede intervenir, ¿verdad? Ah, vale, vale. El puesto de técnica de planificación, que es la que hace los informes de concesión de uso de los centros. Sí, a ver, yo creo que de punto de partida está bien lo que es la moción presentada por el Partido Socialista. Lo que pasa es que cogió un mal camino, ¿no? Porque de verdad es, y llevamos 14 años gobernando, ¿no? Para pedir algo que teña que falar co concelleiro de turno. Bueno, pues yo creo que eso es hacer una apreciación que no es así. Porque, a ver, aparte yo creo que todos los vecinos, todas las asociaciones saben perfectamente cómo tienen que actuar, a quién pedirlo, a quién solicitarlo, que son o técnico de planificación o a veces técnicos de participación ciudadana. Es decir, no hay ningún tipo de problema. No hay ningún tipo de problema. ¿Qué pasa? Yo creo que a lo mejor al Partido Socialista le molesta que sí que haya, en este caso, pues, oye, concejales que estén pendientes, ayudando y colaborando con todas las asociaciones. Sí, y hay. Y es de agradecer. Y hay concejales y concejalas que van y ayudan en todo lo posible a las propias asociaciones. Y yo estoy seguro que ustedes, el Partido Socialista, no ha pasado en los últimos meses absolutamente por ningún centro social. Sí, yo casi lo puedo asegurar.
No han pasado ni conocen el funcionamiento de los centros sociales ni de la gente que está allí para, en este caso, pues oye, pues un poco definir lo que hay. Porque, claro, tocar de oídas, a ver, hombre, joder, si íbamos bien. Íbamos bien. Yo creo que, y de verdad, que lo voy a decir, Martín, yo creo que en el fondo está bien y tiene totalmente lógica y razón la moción que presentas. En las formas no, porque utilizar esto para atacar, en este caso, a los concejales que están haciendo un trabajo que a lo mejor pues no es el sistema apropiado. Y sabiendo que ya están los técnicos municipales pues redactando lo que es, en este caso, una ordenanza que no es fácil, que no es fácil y que puede ser también singular y que yo creo que hay que conocer exactamente, vamos a decir así, cómo se desarrolla la actividad en cada zona, porque cada zona es completamente distinta. Totalmente distinta. Y no es lo mismo la participación en algunos de los sitios. Hombre, pues no es lo mismo la participación en una zona más urbana que en una zona más rural. Y no es lo mismo la colaboración de gente en la zona rural que la colaboración de una gente en la zona más urbana. Es que, lo vuelvo a decir, sí que es verdad que el trato igualitario efectivamente lo ha dado este grupo de gobierno a todos los vecinos de Arteixo, sí, lo ha dado porque ha conseguido que todas las parroquias tengan centros sociales. Todas. No hay ninguna parroquia que no tenga ningún centro social. Ninguna. Todas las parroquias tienen un centro social. Y creo que la red de centros sociales que se ha creado por este grupo de gobierno ha sido una red muy importante. Y creo que el funcionamiento, la dinamización y el impulso que se le ha dado... Claro, yo lo que no entiendo es esa pregunta que me decía Martín, de el estudio socioeconómico, de por qué algunos centros sociales tienen una concesión de cafetería con 1 euro. Sí, ya lo sé, de 1 euro y otras 600. Hombre, porque hay un estudio económico previo, con lo cual no es lo mismo la rentabilidad que puede tener la cafetería del centro cívico-cultural que está en el centro de Arteixo, centro cívico-cultural que está en el centro de Arteixo, que se saca una licitación pública, está regulada, que hay el estudio económico, o no es lo mismo lo que es la rentabilidad que puede tener a lo mejor pues una cafetería que está así marcada en la configuración del centro cívico, como puede ser Armentón o Suevos, donde en este caso la población es menor, muy reducida, y que el Concello saca por el estudio económico a licitación en base a 1 euro. ¿Pero para qué? Para impulsar que haya alguien que se pueda presentar y que pueda desarrollar su actividad de negocio y que no esté cerrado. Porque hay sitios, Armentón, Suevos, que la única cafetería o el único, vamos a decir, punto de encuentro que existe son los centros cívicos creados por el Concello. Si no, no existiría. Entonces, si en esos centros cívicos, con la dificultad de la rentabilidad de gestionar algún tipo de negocio, pues oye, pues el Concello saca con esa concesión. Y no es lo mismo el centro cívico-cultural que está en el entorno de Arteixo. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Queda rexeitado o punto 8º da orde do día por maioría dos presentes. Punto 9º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista sobre a necesidade dunha política de vivenda municipal. Sí, a moción di así: durante o ano 2023 e 2024 o Grupo Municipal Socialista presentou iniciativas no Pleno do Concello de Arteixo para poñer de manifesto un dos problemas máis importantes que ten a nosa cidadanía, que, como en moitos municipios de Galicia e do resto de España, é o acceso a unha vivenda digna de compra ou aluguer a uns precios razoables. Mentre o grupo do goberno di que non existe este problema, a cidadanía ve como día tras día os precios dos alugueres no noso concello medran e resulta casi imposible atopar algo decente por menos de 600 euros de renta. E para os que desexan mercar unha vivenda atópanse con moi pouca oferta e asistente a uns precios desorbitados que resultan imposibles de abordar para aqueles que desexan iniciar un novo proxecto de vida. A nivel local, os derradeiros 13 anos de goberno do Partido Popular en Arteixo non afrontaron os problemas de acceso a vivenda e deixan o seguinte panorama. Seguimos entre a disposición un plan xeral de ordenación urbana, que, sendo optimistas, ten un período longo para a súa aprobación, xa que ainda está en proceso de contratación, contando
actualmente cun modelo urbanístico obsoleto, onde só construen uns poucos promotores e os núcleos rurais carecen de capacidade de crecemento. No noso concello existen un gran número de vivendas baleiras. Segundo o INE de 2021, había 3.918 vivendas baleiras, que supón o 22,2% do parque inmobiliario, cun uso ineficiente do espacio urbano e prácticas contrarias á función social da propiedade, sen que, en xeral, se realice o esforzo necesario por parte do Goberno para a posta en valor dun parque inmobiliario infrautilizado, con problemas derivados do progreso do deterioro físico ou a inadecuación funcional das vivendas. Pese a inexistencia desa vivenda baleira, os precios dos alugueres son moi elevados para as familias con menos capacidade adquisitiva e os xóvenes. Uns precios elevados que tamén ten a vivenda nova, carecendo de ningún tipo de iniciativa de vivenda social pública ou privada e ningún tipo de programa de alugueiro social por parte do Concello. No 2018, o Goberno local declaraba que en Arteixo non existían solicitantes de vivenda protegida e reducía do 30% ao 10% a reserva de solo para a construción destas vivendas e falaba de incluso, decía o propio alcalde, de reducida ao 5%. Nos debates das mocións presentadas polo noso grupo, o Goberno dicía que existía ese solo reservado e que sería suficiente no desenvolvemento das unidades de actuación, xa que non compartían a construción deste tipo de vivenda fora deses lugares. Eso decía o Goberno. Pero agora atopámonos que a Xunta de Galicia quere levar a cabo a construción de máis de 150 vivendas sociais na Penouqueira, un lugar que fora desestimado a principios de século pola súa dificultade orográfica. E tamén a Sociedade de Gestión de Activos Procedentes da Reestructuración Bancaria, da Sareb, tamén fala de vivenda baleira, pero tampouco se toman iniciativas para que estas vivendas se usen a destino social. A vivenda xa é un factor de exclusión e segregación social que non podemos permitir. Temos que impulsar medidas para conseguir que a vivenda deixe de ser unha mercadoría e convértase nun dereito social, tal como proclama o artigo 47 da Constitución, garantindo aos poderes públicos unhas políticas de acceso a unha vivenda digna, impedindo a especulación inmobiliaria. Queremos, dentro do noso grupo, un plan de vivenda municipal enfocado principalmente cara a 5 sectores: as familias en exclusión social, as vítimas de violencia de xénero, os maiores, as persoas con discapacidade e a xente moza para a súa emancipación e acceso á súa primeira vivenda. Un plan que englobe transversalmente a todas as áreas participantes nel, como son urbanismo e servicios sociais. Para o desenvolvemento deste plan de vivenda, dentro do Grupo Socialista, entendemos que hai unha prioridade, saber cantas persoas no noso municipio necesitan dunha vivenda, ademais cantos mozos queren emanciparse por razóns económicas non o poden facer. Ese estudio debe vir acompañado da creación dun rexistro permanente dos demandantes de vivenda que poña nome e apelidos ás necesidades dos nosos cidadáns, que humanice esas exixencias e que ofrezca unha foto real do que nos piden os nosos veciños e veciñas. Sen este rexistro nunca poderemos realizar un plan de vivenda que sexa real e adaptado á situación actual. Por todo o exposto nesta moción, o que instamos unha vez máis, porque é repetido xa, pero o problema sí que continúa e cada vez é máis grave, é realizar un estudio das necesidades de vivenda en Arteixo, poñer en marcha un rexistro municipal permanente de demandantes de vivenda, redactar un plan de vivenda municipal co fin de impulsar a reforma, a construción e aluguer de vivendas a un precio razoable, comprometerse a que no Plan Xeral de Ordenación Urbana novo e nos desenvolvementos urbanísticos previos a telo a disposición e se inclúa de novo o 30% de chan público reservado á construción de vivenda de protección pública, negociar tamén, como xa dixemos en outras ocasións, ca Sareb un acordo para a cesión desas vivendas desocupadas provenientes da xestión de activos procedentes da reestructuración bancaria para ser destinadas a arrendamento social. Creo que, unha vez máis, volvemos a ter encima da mesa un dos maiores problemas. Se facemos unha enquisa á poboación, probablemente, xa non só en Arteixo, sino tamén en toda a comarca e en todas as zonas urbanas, un dos grandes, por certo, non tan urbanas, o problema que temos todos os cidadáns de acceso a vivenda, sobre todo aqueles que non teñen unha capacidade económica importante ou aqueles xóvenes que queren emanciparse. Creo que debemos, inda que sexa unha competencia autonómica, creo que as administracións locais se poden facer moitas cousas e creo que debemos incidir sobre un tema que é esencial para a cidadanía. Nada máis e moitas gracias. Bueno, o acceso á vivenda é posiblemente o principal problema ao que nos enfrentamos como sociedade. O acceso universal á vivenda, ben en propiedade ou en réxime de alugueiro, converteuse, na nosa opinión, e supoñemos que na de case todo o mundo, nun dos principais problemas ao que nos enfrontamos hoxe en España. O dereito á vivenda forma parte do dereito internacional.
A Declaración Universal de Dereitos Humanos garante a cada persoa no seu artigo 25.1 o dereito a un nivel de vida adecuado que lle asegure, así como a súa familia, a saúde e o benestar, en especial a alimentación, o vestido, a vivenda, a asistencia médica e os servicios sociais necesarios. E o Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais ratifica no seu artigo 11.1 o recoñecer o dereito de toda persoa a un nivel de vida adecuado para sí e para a súa familia, incluídas alimentación, vestido e vivenda, e a unha mellora continua das condicións de existencia. Os Estados partes tomarán medidas apropiadas para asegurar a efectividade deste dereito. No ámbito europeo, a Carta Social Europea, revisada no seu artigo 31, establece a obrigación dos Estados de garantir o exercicio efectivo do dereito á vivenda e para iso deben favorecer o acceso á vivenda dunha calidade suficiente, previr e paliar a situación de carencia de fogar con vistas a eliminar progresivamente esta situación e facer asequible o prezo das vivendas ás persoas que non dispoñen dos recursos suficientes. Así mesmo, a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea no ano 2000 sinala no seu artigo 34.3 que co fin de combater a exclusión social e a pobreza, a Unión Europea recoñece e respeta o dereito a unha axuda social e a unha axuda de vivenda para garantir unha existencia digna a todos aqueles que non dispoñan de recursos suficientes, segundo as modalidades establecidas polo dereito comunitario e as legislacións e prácticas nacionais. Ademais, o dereito internacional establece a obrigación das autoridades de utilizar o máximo de recursos dispoñibles para garantir o acceso ao dereito á vivenda, especialmente das persoas máis vulnerables. O artigo 47 da Constitución protexe o dereito a gozar dunha vivenda digna e adecuada e establece que os poderes públicos adotarán medidas para facer efectivo este dereito, regulando a utilización do chan de acordo co interese xeral para impedir a especulación. Importante isto, señores do Partido Popular, xa que levan 13 anos de goberno e non fixeron nada para que o municipio de Arteixo poda contar cun plan xeral de ordenación municipal. Bueno, algo si fixeron, recalificar chan para que se puideran especular co mesmo e seguiran enchendo os petos os mesmos de sempre. Mentras tanto, os veciños e veciñas de Arteixo non poden acceder ás vivendas que estes construtores desenvolven e poñen en venda por millonadas que soamente están ao alcance de uns cantos. Logo, na comarca tamén hai outros concellos que anuncian construción de vivendas de protección que sairán á venda polo modélico prezo de 220.000 euros. Vamos, ao alcance de calquera, claro, un escándalo. Nós compartimos tanto a exposición de motivos como os acordos que propón o Partido Socialista nesta moción que presenta e, por tanto, imos votar a favor como non pode ser doutra maneira. Nada máis, gracias. Sí. Ben, pois máis do mesmo do que se ten comentado, argumentado, leído aquí sobre este punto, sobre esta moción que traen os compañeros do PSOE. Evidentemente, a vivenda é algo fundamental e elemental, que son dúas palabras diferentes. E así o recolle a Constitución e outras entidades superiores como, bueno, as leis europeas, etc., etc. Pero unha cousa é que se diga na Constitución que, bueno, como tantas outras cousas, é papel mollado e a verdade é que, bueno, pois evidentemente a vivenda que é aquelo que como persoas nos pode realizar ou non é a base para que unha persoa se poda realizar a súa como queira ela, non? Pero é fundamental que unha persoa teña acceso á vivenda non con esos prezos especulativos, non con esos bueno, que hai no mercado actualmente. Por tanto, requírese que as administracións regulen o prezo da vivenda por riba. E, por tanto, o acceso á vivenda será moito máis asequible e, por tanto, será moito máis accesible para todo o mundo en
en réxime de igualdade ou equidade, non? Pero estamos de acordo co que se di na moción, porque instamos ao goberno local, ou se insta ao goberno local, a realizar un estudo das necesidades de vivenda en Arteixo. Vostedes poderán decir, xa sabemos, etc., etc. Pero son tan variables en tan pouco tempo estas necesidades e como se move o mundo da vivenda que evidentemente hai que actualizarlo continuamente. Porque é necesario saber cantas persoas, como tamén di a moción, saber cantas persoas do noso municipio necesitan unha vivenda. Para que? Para que se podan realizar como persoas. Pero, bueno, tamén vemos como desde hai tanto tempo non hai movimentos de política de vivenda en base ao local, ao municipal, non? Non temos ningún tipo de política municipal de vivenda e nin foron valentes a hora nos distintos orzamentos de aplicar unha partida para isto mesmo. Concordamos perfectamente co que di a moción. Temos que saber canta xente necesita e precisa unha vivenda para saber como pode evoluir no futuro toda a materia en cuestión de vivenda, traballar coas distintas, porque sabemos que o Concello non ten competencias nesta materia, pero sí que hai que traballar cóbado con cóbado para que os nosos veciños e veciñas sufran o menos posible esta falta de vivenda e, por tanto, coñecer de primeira man cales son esas necesidades para que a nosa sociedade, neste caso local, poda sufrir o menos posible neste campo. O noso voto vai ser favorable e creemos moi a caída esta moción. Nada máis. Bos días a todos. A verdad que é complicado iniciar esta intervención. Todos reconocemos que non temos competencias municipales, pero temos que telas. Bueno, hai un problema tamén en España de que queremos promover o coche eléctrico. Os ayuntamentos tamén deberíamos facer algo ao respecto. E moitos problemas máis que hai, os ayuntamentos teríamos que facer algo ao respecto contra o erario público noso. Incluso meter unha partida presupuestaria, apostaba alguén, e outro falaba de recalificacións. En Arteixo, desde o ano 2011, non se recalificou nada. Absolutamente nada. Excepto dúas zonas industriales, pero por motivos, creo que máis de interés social que de especulativos para nadie. Falar do problema da vivienda sen entrar ao fondo da cuestión do problema da vivienda, pois, bueno, é un acto propagandístico que queda ben, e eu preocupeime pola vivienda en Arteixo. Vale, pero entremos no fondo. A ver, ao non ter plan xeral, imos ter problemas de vivienda, claro. O Ayuntamento de Coruña non ten plan xeral, o de Carballo non ten plan xeral, o de Oleiros non ten plan xeral e non ten ningún problema de vivienda. A Xunta querías facer 4.000 ali ao lado da fábrica de armas, en Montemero, porque como xa teñen resuelto o problema de vivienda, vamos a crear un exceso de vivienda porque somos así. Pero, bueno, eu miro na página web da Coruña que, hombre, a ver, 250.000 habitantes contra 34, pois hai algo de peso aí. Eu non vexo que haxa ninguna política de vivienda no Ayuntamento de Coruña con plan xeral aprobado, insisto. Eu non vin tampouco
como llorai, né? Ninguna partida presupuestaria metida por aí. Non vin nada deso por ahora para atallar o problema de vivenda. Porque é certo, o problema de vivenda non ven, tampouco é un problema de que eles estén equivocando. Están facendo ben, porque o problema de vivenda é un problema que se soluciona desde normas estatales e, aínda que está mal decirlo, a Xunta de Galicia está facendo un esforzo sobrehumano a ver se salen ben deste intento de meter vivenda en todas partes. Pero o problema de vivenda solucionase solo con normas estatales, insisto. Se hai un parque inmobiliario que eu discrepo con Martín Seco, que sea do 25% ou 20 e pico por cento que este valeiro, non sei onde están, pero bueno, hai vivendas que están vacías. Están vacías e non están puestas en alquiler. Por qué? Porque as normas estatales son completamente con falta de garantía hacia o propietario e de que o propietario prefiere perder ingresos e non poñelos no mercado. Se houbera unha lei de vivenda que de algún xeito garantise que o propietario vai cobrar o alquiler pactado aínda que este de algún xeito marcado polo Estado, pero ves esa garantía de que o piso vai ser recibido nas mesmas circunstancias en que foi entregado ao inquilino e que se vai a cobrar todos os meses o aluguer, seguro que había moito máis parque inmobiliario de vivenda en aluguer. Pero porque non hai máis vivendas aquí en Arteixo, porque aquí estaremos favorecendo aos promotores, pero eu nos vexo, hai 0 grúas, estáse montando unha. O sea, vamos ter unha grúa, agora vamos ter unha obra en activo, nada, en cuestión de semanas, ao mellor un mes. Porque é imposible financiar as obras. A repercusión hoxe dunha vivenda, do suelo sobre unha vivenda, é menos da mitad que no ano 2005, moito menos. E o precio chegan a cantidades que están fora de lugar. Donde está o problema de que esa vivenda sea cara? Pois moi fácil. Os precios subiron, as exigencias da normativa subiron moitísimo tamén, o cual é moi bo. As vivendas, hoxe, pola normativa, polo código técnico que temos agora, salen vivendas de moita maior calidad, pero máis malas de pagar, porque hai que meter a recirculación de aire automática, porque hai que meter unha enerxía renovable, porque hai que meter un aislamiento superior, porque todas as instalacións e as medidas que hai que facer contra o ruído costan cartos. Eu non vexo nunca, porque ti compras un coche eléctrico, venche 5.000 euros así de clo-clo para cambiar o coche eléctrico, pero non vexo que esas vivendas coxe energéticamente funcionan mellor, que non chegan a ser vivendas pasivas, pero o recibo da luz e o recibo do gas baixan sustancialmente cas medidas que son moi boas, insisto. Bueno, vexo por parte do Estado que fagan unha sola medida de vamos a subvencionar esas vivendas que sabemos que son máis caras, pero son moito máis eficientes. Non vexo. No mundo do automóbil vexo, no mundo da vivenda non. Por que? Porque atrás hai uns tipos moi malos que son os promotores que especulan, que se volven millonarios, que ningún deles está na lista Forbes. Eso está claro. Pero, bueno, que son a xente malísima de todo. Os que fan coches, non. Os que fan coches son xentes guais, son xente boa, non se volven ricos, non teñen... Para a segunda parte da miña intervención, pois falarei da segunda parte. Perdón. Sí. Bueno, está claro que comparar un tema esencial para a vida como é o acceso á vivenda, o lugar onde podes comezar unha nova vida, onde podes desenrolar as túas actividades básicas coa compra de coche eléctrico, indica a preocupación e como pon o foco o Partido Popular neste tema. Comparar a vivenda como un artículo de necesidade establecido pola Constitución co vehículo eléctrico. Esa é unha comparación que pon de manifesto o que pensa o Partido Popular realmente da vivenda, que é un artículo de lujo, no cual, pois, algúns teñen que lucrarse con esta venta. Eu volvo a repetir, todos sabemos que as competencias non son do goberno local, sabémolo, tampouco os hace, nin tampouco outras cuestións que vostedes tocan.
moitas outras. Sabemos que hai moitas competencias impropias que, por desgracia, os concellos teñen que recibir porque hai unha inacción absoluta por parte de que ten a competencia, que é a Xunta de Galicia. E, polo tanto, se podemos levar a cabo algunha medida, que poda redundar a que os veciños de Arteixo teñan máis facilidade para acceder á vivenda, eu creo que sería positivo. Non poñerse de costas, dicir que o goberno do Estado, empezar a falar, ainda non empezou, da ocupación, pero máis ou menos dixo que o tema do problema. O problema de España é a ocupación. Todos estamos de acordo. Ese é o gran problema da vivenda hoxe en día en Arteixo, é as vivendas ocupadas. Ese é o gran problema. Non é que unha persoa que teña que acceder á vivenda teña que coller e pagar 700 euros de alquiler por unha vivenda normal e corriente. Outro día non sei que me decía que estaba alquilando un quinto sin ascensor por 500 euros. Pero eso non é problema. O problema é a ocupación e os problemas que ten a lei estatal, cando todos sabemos que ahora mismo hai fórmulas máis que aceptables para aqueles que vemos o mercado inmobiliario, na cual tu podes establecer unha serie de contratos, unha serie de seguros que podes garantizar que vas a cobrar ou que vas a arreglar a vivenda. E vostede o sabe perfectamente, señor concelleiro. O problema, probablemente o maior problema que ten Arteixo, o sabemos todos os que vivimos en Arteixo, entre eles vostede, porque andamos pola rúa e sabemos que onde están as vivendas do noso concello, é a vivenda baleira. O sabemos todos. En vivenda que non está ocupada, que non se aluga, que non está en condicións e todo eso. E que podemos facer dentro do Concello? Ou que poderíamos facer dentro do Concello? E que é o primeiro que faría o Partido Socialista se gobernara neste Concello? É intentar buscar algunha liña de axuda ou de colaboración para que esa xente saque precisamente esa vivenda a lugar. Por eso decimos que nese plan municipal poderíamos buscar fórmulas para precisamente atraer a esa seguridade deses propietarios para que aluguen a un precio razoable esas vivendas. Porque se ese é o problema, igual poderíamos botar unha mão por parte do Concello. Ou buscar fórmulas. Vostede dice que no resto dos concellos dicen, na Coruña non están facendo nada. Pois eu xa vi últimamente como se está dicindo que se creou aí esa empresa en Coruña de municipal de vivenda e todo eso, que vai a gestionar as súas 400 vivendas e que vai a intentar buscar unha fórmula de asesorar os arrendatarios. Aquí que estamos facendo? Nada de nada, vostede o sabe. Aquí se desenrolan vivenda nova por parte de moi poucos promotores que teñen a valentía de facelo, que non é fácil poñerse a construir unha vivenda, pero, ao final, pois, as últimas consultas que eu fixen, dice, na próxima que vou facer vou empezar a vender por 300.000 euros. Eso me dixo un promotor daqui, A próxima que vou facer vou empezar a vender o primeiro piso por 300.000 euros. E nós non vamos a facer nada. Non vamos a tomar algún tipo de iniciativa para o que estou falando aquí e todo se reduce, ao final, a falar da penouqueira. Outra vez. Cousa que nos facía dentro do ano 2000. Ora, a solución dos problemas de Arteixo de vivenda vai ser construir pisos na penouqueira. Que non digo que este ben nem mal, pero esa é a solución dos pisos de Arteixo, sabendo a pila de vivenda baleira que hai no noso concello. Unha pila bestial, o sabemos todos, vemos os edificios baleiros, e sabemos quen vive en cada piso, se nos coñecemos todos neste concello. Por lo tanto, se non poñemos en funcionamento que esa xente saque esa vivenda a aluguer ou a venta, pois estamos fastidiados. E se por outro lado, como se fixo no seu día, que igual daquela podía ter a súa utilidade, eso de baixar o porcentaxe de vivenda protexida, porque daquela é certo que a vivenda non había moita diferencia de precio entre a vivenda protexida e a libre, pero que agora xa non. Por lo tanto, o que nos pedimos aquí é que se volva a aumentar ese porcentaxe, que se volva a poñer un 30%. Por que? Para que a xente que non ten capacidade económica poda acceder a unha vivenda en Arteixo. Porque, volvo a repetir, unha persoa, unha familia con unha capacidade económica media-baixa non pode acceder a un aluguer ahora mismo en Arteixo, un aluguer novo. A un aluguer normal, non estou falando de nada raro. E, por tanto, se o grupo de goberno, sabendo que non ten as competencias, non quere facer absolutamente nada de nada, creo que non é demais a decir que non teñen vostedes ningún tipo de preocupación con este tema. Bueno, decir que nós seguimos pensando que mentres en Arteixo non haxa plan xeral, e dudo por desgracia que o vai haber nesta legislatura, construirán os mesmos de sempre, como dixen antes. Saben estes constructores de sobra a necesidade que hai de vivenda no noso concello, poñeránlle a esas vivendas o precio que lle veña en gana e os veciños e veciñas de Arteixo, por carecer dun lugar onde poder construir, terán que pagar o que lle pidan se queren ter donde poder vivir. Hai unha problemática evidente e, aínda que o Concello non ten a competencia, ten a obrigación de axudar os seus veciños e veciñas
na medida do posible, en un dereito tan fundamental como é o dereito a unha vivenda. Nada máis, gracias. Sí, vexo que estamos redundando sempre nas mesmas cousas e a verdade é que, bueno, temos que sacar adiante este tema como sexa. Evidentemente, todos sabemos que hai un problema de vivenda no Concello, en Galiza, no Estado, etc. etc. Sabemos que non está ao alcance de todo o mundo a vivenda, pese a, como decía antes, é un dereito constitucionalmente recoñecido. Sabemos que, bueno, pois non houbo política municipal de vivenda, porque non ten as competencias, pero da Xunta tampouco. A Xunta cantas vivendas construiu ata agora? Bueno, e a ver as que vai construir, porque anunciou un lote delas, pero non se lleve pinta. E, por tanto, é un tema fundamental para a xente, para a nosa xente, para esa xente que decimos que defendemos. Por tanto, insisto, teremos que, como ben di a moción tamén, realizar un estudo das necesidades, saber cantas persoas necesitan unha vivenda e traballar cóbado con cóbado, como dixen antes, con entidades superiores e que teñan as competencias para que a nosa xente sufra menos este problema, nada máis. Oleiros ten plan xeral e ten máis problema de vivenda que nós, un pouquiño máis. E ao mellor algún problema máis grande de especulación que nós tamén. Polo menos polo precio que sale o metro cuadrado de vivenda. É só por un comentario que creo que non procedía dentro desta moción. Insisto, aquí é moi complicado que en Arteixo os promotores fagan vivenda porque hai un problema grande de financiación que os bancos non financian os pequenos promotores. Solo en este momento están financiando a eles mesmos, que son os grupos inversores, e non é lugar atractivo Arteixo para que esa xente veña aquí a facer vivenda. E moito menos a facer vivenda con beneficios como queren os primeiros promotores, os pequenos promotores, que suelen ser beneficios baixos. Porque os grandes grupos inmobiliarios que están detrás, grandes inversores, piden moito pola vivenda porque o beneficio tamén é moi grande. A solución da vivenda non está en que nós teñamos un rexistro que eu a día de hoxe non sei como se faría e que provocaría esa duplicidade dun listado de nombres e apellidos frente ao que ten que ter a Xunta. Non sei tampouco con que medios se fai, que documentación hai que pedir a esa xente. Demandante, se ten unha vivenda, pode demandar ou non demanda, porque é bastante difícil, é moi fácil dicilo, pero se alguén dixera como se fai todo eso, porque, claro, estudiar as necesidades de vivenda, aquí é fácil, ou fácil non, aquí é posible estudiar cantas vivendas baleiras están, eso é posible, dar un dato certo, e ao mellor hasta propoñer medidas para poderlas poñer no mercado. Ora, gastar cartos municipales dos veciños en materia de vivenda, xa non estou tan de acordo, porque coller o de competencias impropias, e como son veciños nosos, pois nós facémoslo todo, oye, non. Estaría ben ter ese dato e mandarlo a quen lle corresponda. Coller ese dato e darlo a quen corresponda para que actúe en consecuencia. Pero temos que actuar desde arriba, porque como non cambiemos as condicións, as reglas do xogo, por moito que me digan, a xente ten medo.
A xente ten medo. E os precios suben porque a xente ten medo, porque hai pouca oferta, iso está claro, e ao mesmo tempo van a seguir agazapados. É dicir, eu se o poño caro, se non estou quieto. E hai moita xente que estaría disposta a poñer en precios razonables a súa vivienda se tuveran garantías. Pero non temos garantías. A lei de vivenda vai moi en contra nosa. Despois, nós usamos o 100% do suelo público para vivienda de protección. E baixamos o 10% para que a demanda en Arteixo, cando se baixou, ese era o 3,4%. E hoxe non chega ao 7%. Entón, ainda estamos por encima da demanda. Pero de pouco sirve ter moito suelo en promoción pública para que despois non haxa xente que lle den a hipoteca no banco para poder compralo. Entón, claro, temos aí suelo parado, máis pisos parados. E máis promotores que canto máis alto lle poñamos o numeriño ese de vivenda de protección, máis van a andar para atrás. Porque eu non vexo que ninguna administración, Concello da Coruña, que vai poñer medidas, resulta que a partir de hoxe vai facer moitas cousas. Non lle ven ninguna promoción. Non lle ven ninguna promoción. Teñen ali unha oficinilla, pero promoción non lle ven ninguna, ninguna medida da que vos nos estades pedindo aquí que estuvera facendo ayuntamientos máis grandes que nós, con moita máis capacidade. Bueno, paseime de tempo, perdón. Gracias. Volvo a repetir, estou de acordo cando eu creo que ademais o concelleiro me dá razón na súa intervención cando di que eu estou de acordo que non hai competencia nosa, que os problemas esenciais teñen que ser solucionados por outras administracións, sobre todo polo goberno galego, que é o que ten as competencias en materia de vivenda, pero tamén é certo, e vostede tamén o reafirma e logo di que prefiren non facer nada, que o fagan outras administracións, que sí que existen posibilidades de levar a cabo medidas para fomentar que exista maior número de vivendas e, por lo tanto, incluso a un precio máis razonable. Vostede mesmo di, pero di, ao mesmo tempo, que tomen actuación outros. Eu creo que neste momento, no cual, se preguntas na rúa a calquer familia de España, casi, cal é o principal problema que ves ahora mismo na sociedade, te dirá a vivenda, o acceso a vivenda. Porque non hai Dios que alquile un piso a un precio razonable, a un precio de que poda pagar unha persoa que ten un traballo no cual se cobre, imaginemos, xa non digo un salario mínimo, 1.200 euros. Como podes logo alugar un piso por 700 ou 750 como se pagan aquí no centro de Arteixo por un piso normaliño, normal corriente. En Vicente tamén, 600, 700 euros. En Villarrodí, estamos falando de que se vai da mal completamente. Oía aquí falar que podes conseguir algo en non sei onde por 200 euros. Home, con chitreiros podemos conseguir en todos os sitios que sean inadecuados para vivir. Pero un piso razonable, normal, incluso algo anticuado no Concello de Arteixo, vostedes saben como eu, que 600, 700 euros. Volvo a repetir, é comprar moi pouquiño, porque non hai promoción, e a que hai, como me decía un promotor fai poucas datas, vou empezar a vender por 300.000, os seguintes. 300.000 euros. Entón, se non queremos ver o problema, decimos a outras administracións que corran eles con ela e que solucionen se queren e non queremos velo e non facer absolutamente nada, pois non o fagamos. Pero por iso digo que non é demagogia. Eu, volvo a repetir, se eu gobernara sería unha das principales preocupacións para intentar tomar algún tipo de medida. Non digo que o formos solucionar, porque varitas mágicas non existen. Eu non falo de varitas mágicas, pero de facer cuestións que podan, por exemplo, fomentar que esa cantidade de vivenda baleira que hai en Arteixo se poña no mercado. Con que? Con medidas precisamente para darlle seguridade a esos propietarios que non queren sacala. E vostedes saben que aí se poden facer, hai fórmulas para intentar buscar fórmulas para que esa vivenda saia. Eu estaba lendo aquí o Bolo, menos de 3.000 habitantes. Ten un plan de vivenda, precisamente. Acabo de facelo porque veo o problema no Bolo e quere tomar medidas, ou as Pontes, que tamén está redactando un plan de vivenda. Os concellos están empezando a tomar actuacións para intentar buscar solucións aos problemas que teñen de acceso á vivenda. E creo que unha das cuestións pode ser, por exemplo, incidir nesa vivenda que xa existe que non está en funcionamento. Vostede decía, en Coruña non hai nada. Bueno, polo menos hai 450 vivendas que son sociais, que son do Concello. Cantas hai en Arteixo? Dígame vostede. Pues se lo digo yo. Pues sí, es después de
la previsión de la Xunta de Galicia es hacer 160 viviendas en la Penuqueira. 160 viviendas, que va a ser seguramente la mayor inversión histórica de la Xunta en este concello, porque probablemente 160 viviendas más lo que son los procedimientos de urbanización, tal como está ahora el precio de la vivienda, pues probablemente tengan que hacer una inversión de 25 millones de euros. La Penuqueira, aquí al lado, al lado del concello. Y sobre todo, no, ahora también les parecerá mal la Penuqueira. Claro, casi mejor volver a retomar el plan sectorial de la vivienda, del PSOE y del bloque, donde cogían ustedes y se expropiaban los terrenos, los mejores terrenos que ustedes consideraban, a los vecinos de Arteixo. Yo vuelvo a decir, yo estoy en mi intervención, el plan sectorial de la vivienda que había promovido el Bloque Nacionalista Galego y el Partido Socialista, lo que querían es expropiar los terrenos mejores de los vecinos. Aquí no hay que expropiar a nadie, Ahí hay 160 viviendas en una primera fase, con una inversión de más de 25 millones de euros, en una primera fase, como está haciendo, y esa apuesta que está haciendo la Xunta de Galicia, que de verdad que a mí me parece una apuesta muy compleja, difícil, y sí que han tomado bandera, la referencia, casi en toda España, de ponerse a hacer vivienda de promoción. Se vostedes gobernara, vostedes a gobernaron e medidas que fixeron para axudar a vivenda, cero. Ademais, vostedes gobernaron no 2007-2011, que foi o momento máis especulativo que houbo na promoción e na vivenda aquí en Arteixo. E foi así. E onde, ao mellor, os pisos valían normalmente 100.000 euros e cando vostedes gobernaron pasaron a 150, 160, 180. Que medidas puseron? Ninguna. Claro, ahora, non sei, ten a ocurrencia, lle deu por eso, de que quere ir vostede pola vivenda baleira. Vamos ir pola vivenda baleira. Vamos ir polos propietarios da vivenda baleira. Eu vou decir, para min, e ir en contra dos propietarios, porque aquí en Arteixo, que nos coñecemos todos, e se pregunta a vostede a propietarios que teñen vivendas baleiras, o primeiro que lle vai a decir é que non alquilo unha vivenda baleira porque teño medo á ocupación e a que non me paguen. Eso é a realidade que existe aquí en Arteixo. Eso, pregunte vostede a quen queira, pregunte vostede a un propietario que teña algunha vivenda sen alquilar. Teñen medo, non teñen garantía de que lles paguen o alquiler. E incluso teñen medo que teñan que pagar despois eles o recibo da luz, o recibo da auga ou algún problema que teñan. Ese é o principal problema. O volvo a decir, se modificaran vostedes o Partido Socialista, que ten, neste caso, a posibilidade normativa de facelo, se modificaran tal como está ahora a situación da ocupación, pois probablemente podería haber, aquí non hai un 25% de vivenda baleira, non hai, é que non hai, é que é imposible que haxa un 25% da vivenda, é que, vou decir, chega un momento que, claro, é unha ocurrencia ahora, polo menos agradezo, que polo menos teñan todos a deferencia de decir que non é unha competencia municipal. Porque vostede di, eu comparto con vostede a principal preocupación que existe agora actualmente en moitos veciños, en moita poboación, é o tema de o acceso á vivenda. É o principal problema que vai haber nos próximos anos, probablemente aquí en Arteixo, en Coruña, Carral, que xa ten problemas de vivenda, Laracha, que ten problemas de vivenda, Carballo, que ten problemas de vivenda, todos os concellos teñen problemas de vivenda. E para min é o principal problema. O que sí que me gustaría é que a xente preguntara de quen é a culpa. De quen é a culpa? Está moi ben decir de quen é o problema, pero quen ten a culpa? Seguramente se me preguntan a vostede dirá, o Concello ten a culpa. Non temos competencia, pero temos a culpa. Claro, quen ten a culpa da situación que se ha dado? Para min, isto é unha situación que nós non compartimos, neste caso, as afirmacións de alternativa. Alternativa, bueno, actualmente,
sen plan xeral, en Arteixo, no Concello de Arteixo, disposición de suelo urbano consolidado para facer viviendas mañán, máis de 2.000 viviendas. Máis de 2.000 viviendas, se viñera un promotor e quixera comprar suelo ou adquirir suelo e pedir unha licencia que ya daríamos en 3 meses, 2 meses, 3 meses, rápida, mañán, 2.000 viviendas. Hai suelo urbano consolidado en Meicende, en Pastoriza, en Vilarrodrís, en todo Arteixo, moito suelo consolidado. Non se necesita a maiores. Efectivamente, o plan xeral é unha normativa necesaria para este concello, pero non é o principal problema que ten agora polo tema de falta de suelo para facer vivenda. Hai vivienda e suelo actualmente para facer 2.000. No núcleos rurais, que sí que é importante a tramitación do plan xeral para os núcleos rurais. E no núcleo rural, actualmente, no Concello de Arteixo, existe moitas parcelas vacías. Moitas. Non, que lle facemos se o propietario non quere vender? Que lle facemos? Non sei, vostede que coñece aquí a moitos promotores ou coñece a moitos propietarios, que facemos nos núcleos rurais, que sabemos que hai alta demanda de vivendas e que hai moita xente que ten ali propiedades, pero que non queren vender? Que facemos? Expropiamos. Imagínese, o crecemento do plan xeral no núcleo rural permite o crecemento do 50% do suelo que existe actualmente. E que pasa se ese crecemento do 50% o propietario decide non vender? Que facemos? Facemos tamén, expropiamos as aldeas? Expropiamos? Claro, non é o que expropia. Quen fixo a intención de expropiar os mellores terreos de Arteixo foi o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. O volvo a decir. Sí que é verdade que o Concello fai así. O Concello pon a disposición do 10% de todos os seus aproveitamentos nas unidades de actuación. Calquer promotor que queira desenvolver a unidade de actuación conta ca disponibilidade do 10%. É que non temos máis do 30%. É que o problema é que cando se desenvolve unha unidade de actuación, o que lle corresponde é o 10% ao Concello. Se vostede quere permitir e dicir vamos a poñer o 30% do suelo, tamén lle terá que expropiar aos propietarios. É que xa é complicado desenvolver unha unidade de actuación, xa é complicado para un propietario ter que ceder o 10% ao Concello pagar a urbanización e vostede agora vai dicir non, pois mire, o 30%. Non me chega co 10% do Concello, dígalle un propietario particular o 30%. Por que non lle di expropio ou regálemo? Cal é o problema tamén que existe aquí? É a realidade que todo o mundo debería afrontar. Construir un piso en Arteixo costa aproximadamente 120.000 euros. Construir un piso en Coruña costa 120.000 euros. E, que casualidade, é construir un piso en Oleiros costa 120.000 euros. Que pasa? O problema é que aquí se pode estar vendendo 200, 220, en Coruña 400, 450, en Oleiros 500.000. Entón, os promotores para onde van ir a invertir? Donde van a invertir os promotores? Porque o coste de construción é o mesmo, pero o ratio de beneficio é moito máis elevado, moito máis especulativo en Oleiros. Oleiros é a referencia do que é a vivenda aquí neste entorno. En Oleiros só poden acceder á vivenda os ricos. Eso hai que dicilo así. As políticas totalmente acertadas por parte da Alternativa dos Veciños en Oleiros, pois claro, fan que o 95% dos veciños de Oleiros interesados en adquirir pisos a precio tasado que teñan que renunciar. Por qué? Porque en Oleiros un piso de precio tasado para a Alternativa dos Veciños vale 220.000. 220.000. Unha política correcta, acertada por parte do Concello de Oleiros e da Alternativa dos Veciños. E seguramente, claro, construirán os de sempre, pero en Oleiros están os ricos, é a realidade, e o 95% dos veciños de Oleiros non poden acceder a súa vivenda. Casi algúns terán que vir para aquí para Arteixo, porque a 225.000, claro, como podería facer unha política
política neste sentido de vivenda o Concello de Arteixo? Pois baixando o precio que venden o solar, que non o queren facer. Porque, o volvo a decir, 120.000 costa unha vivenda construída en Oleiros. Igual que aquí en Arteixo. O que pasa que, claro, 100.000 se leva ao Concello da venta de suelo. Por que? Porque Oleiros non é un concello industrial e Oleiros vive da venta do suelo. Esa é a realidade. Volvo a decir, aquí, que vostede o dixo, eu creo que xa equivocadamente, cando falou de que nós somos dados a recalificar, eu pensei que estaba falando de Oleiros. Clarísimamente, porque aquí, desde o 2011, non houve ningunha recalificación de terreos, só se fixeron plans especiais de equipamentos e dotacións. E o sabe todo o mundo. E o único que se fixo é a aprobación da modificación do polígono para crear industria. Eu pensei que, estamos en Oleiros. Bueno, pode ser que estén en Oleiros. Eu volvo a dicir, neste caso, se non se facilita o que di tamén Alberto, que eu comparto, o crédito, os promotores non van a poder construir. E mentras o coste elevado da construción equipare a todos os concellos, a día de hoxe os promotores vanse ir onde teñan eles máis rentabilidade. E oxalá houbera aquí algún promotor que incluso con axudas ou bonificacións ou posta a disposición do suelo público pudera construir, pero que é moi difícil que os haxe. Por que? Porque vender unha vivenda en Oleiros gañan o doble que facer unha en Arteixo. Entón, ese é o problema que existe, que realmente é verdade que a axuda, a involucración, 160 viviendas, máis de 25 millóns de euros que van a invertir aquí na Xunta na Penouqueira. Pois é verdade que é unha política que hai que empezar a implementar, é unha aposta decidida da Xunta de Galicia, que nunca fixo nen o Estado nen a Xunta. E o van ver vostedes, nun suelo que é deles, nun suelo que non teñen que expropiar, en un suelo que non pertenece a ningún propietario particular. Procedemos a votación. Votos a favor? En contra? Mirad, hacemos un pequeño descanso. Continuamos. Bien, continuamos el pleno, ¿vale? Bueno, o punto 9 da orde do día queda rexeitado por maioría dos presentes. Punto 10 da orde do día, moción do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños relativa á recuperación e mantemento das fontes e lavadoiros municipais nas diferentes parroquias de Arteixo. Recuperación e mantemento das fontes e lavadoiros municipais nas diferentes parroquias de Arteixo. As fontes é unha das construcións máis estendidas. Xeralmente era o resultado dun traballo comunal e o seu cuidado e mantemento correspondía igualmente á comunidade veciñal. A día de hoxe, a maioría das fontes do noso concello atópanse recollidas nun inventario municipal e o seu cuidado e mantemento corresponde ao goberno municipal. Moitas destas fontes atópanse en situación de abandono. Os lavadoiros, que soen ser públicos e de uso colectivo, convertéronse nunha construción popular preto das fontes a que os seus veciños e veciñas do lugar acudían a lavar roupa, o que constituía unha actividade de socialización. Estes lavadoiros públicos consisten nunha canle que trae a auga a un ou varios depósitos de granito ou formigón. Aos lados destes depósitos había lousas inclinadas para lavar a man sobre elas.
A miúdo contan cunha cuberta sostida con 4 ou 6 piares de pedra ou obra a xeito de alpendre. O número de lavadoiros medrou nas aldeas especialmente no século XX, antes da chegada da lavadora individual. Os existentes tamén están a maioría recollidos no inventario municipal. É verdade que a día de hoxe estes lugares prácticamente quedaron sen actividade veciñal, debido a que case todas as vivendas contan con lavadora propia. Pero as fontes e lavadoiros seguen existindo na maioría das parroquias do noso concello e case todas e todos se atopan nunha situación deplorable. Dende o noso grupo apostamos por preservar ese patrimonio etnográfico municipal e levar a cabo un proxecto de mantemento de fontes e lavadoiros, xa que chegamos á conclusión de que a maioría deles presentan as mesmas necesidades de reparación. Nun concello como o noso non se pode permitir que o patrimonio municipal se atope en condicións lamentables, como pode ser a construción sen ningún tipo de mantemento en risco de derrube, sen ningún tipo de limpeza nestas fontes e lavadoiros, sen mantemento na maleza, en definitiva, cun abandono total e lamentable, o que fai que estes lugares que poderían ser recuperados e que teñen un importante valor histórico para as parroquias e a maiores poderían ser aproveitados como áreas recreativas ou lugares de encontro, mesmo para que os veciños puidesen socializar, acaban por converterse en lugares totalmente esquecidos por parte da deixadez do equipo de goberno. Débese actuar de inmediato para garantir a súa correcta preservación. Isto debería ser un compromiso coa protección do patrimonio e coa mellora dos espazos públicos tradicionais, promovendo a conservación das fontes e lavadoiros como espazos de memoria e uso comunitario. Debe levarse a cabo un proceso de recuperación con elementos vencellados á cultura tradicional e a un pasado recente, onde as fontes e os lavadoiros eran elementos imprescindibles na forma da vida da nosa veciñanza. Por todo anteriormente exposto e argumentado, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños solicita que o Goberno Municipal actúe na reposición, restauración e limpeza das estruturas das fontes e lavadoiros do noso concello e que despois de levar a cabo o punto 1 se faga un mantemento destes espazos públicos tradicionais para poder conservalo. Nada máis, gracias. Sí, hai xa algúns anos o BNG presentara iniciativas neste sentido, porque entendemos que o patrimonio arredor da auga pois, é importante. E creo recordar que o goberno local pois acollera estas iniciativas e incluso crear algún obradoiro de emprego para estes temas, creo recordar. De todas maneiras, aínda que hai anos xa se traballara neste sentido nos lavadoiros e nas fontes, pois evidentemente hai que conservar limpos e hai que conservalos pois na súa totalidade, conservalos para o beneficio social e para o beneficio da nosa xente. O tema da auga é importante, o tema de conservar o patrimonio arredor da auga tamén é importante, porque foi un patrimonio colectivo, foi un patrimonio social e que serviu para aunar e xuntar aos nosos veciños e veciñas na súa orixe. E, por tanto, eu creo que debemos conservalo, restauralo, mantelo, para que volvan a ser ese núcleo de reunión, porque sí que podemos acompañar esa restauración e esa posta en valor de lavadoiros e fontes con lugares de lecer e esparcimento alrededor deses patrimonio, ¿no? Por tanto, nós vamos votar a favor e agardando que sexa ben acollido por parte do goberno local esta moción, nada máis. Ben, bo día a todos e todas. Estamos totalmente de acordo e vamos a votar a favor desta moción. O noso grupo xa trouxo en diversas ocasións aquí esta mesma solicitude. Polo tanto, simplemente recordar que ese patrimonio que temos debería de estar mellor tratado, debería de estar restaurado, debería de estar limpo e deberíase poñer en valor, porque é unha cousa tradicional que nos queda aí nas nosas vidas e por noso futuro, pos nosos fillos e netos.
Hai algúns lugares que foron restaurados, como o lavadoiro que está na zona do Cancelo, que foron restaurados por este goberno local, e que nos pareciu unha restauración moi boa, pero que, desgraciadamente, o seu mantemento non existe. Non hai máis que ver que no período da sequía paseas por ali e o lavadeiro en concreto está cheo a barrer de terra, ervas, plantas, basura, que tira a xente, por desgracia, porque a xente xa sabemos que tira cousas, e creo que costa moi pouco limpar os lavadoiros e as fontes, ao redor das fontes que temos no Concello. Outros lugares, como, por exemplo, o lavadoiro tan bonito que hai na zona do Valle de Loureda, por exemplo, está precioso, pero é gracias a que hai veciños da zona que fan ese mantemento. E non o fai o Concello, senón que o fan os veciños de forma voluntaria. E porque lles gusta ter que permanezca ese lavadoiro como era a tradición e como o patrimonio que teñen nesa parroquia, non? E logo hai outros que se restauraron fai anos, como é o do Campo de Arriba en Lañas, que seguramente se fixo con moi boa intención o facer unha placa e poñer encima dela unha mesa e uns bancos de cemento, pero que se a día de hoxe recorredes un pouco as parroquias e vedes, por exemplo, é un foco de infeccións, de porquería terrible, o que ten ese lavadoiro, con mosquitos terribles, con bichos terribles, que creo que a intención que se fixo naquel momento era moi boa, porque querían darlle un lugar de lecer aos veciños da zona, pero que realmente o resultado non está sendo bo, e que hai moita porquería aí que eu creo que se debería facer unha reforma desa zona, que ademais está moi pretiño do camiño, que incluso, digamos, o camiño é bastante estreito na zona e que ao mellor se pode dotar de outra maneira esa zona, non? Pero, en xeral, todos somos conocedores non só destas parroquias, sino de todas, que hai lavadoiros e fontes que en algúns lugares están ben, en moitos deles, como comentaba antes, porque os veciños lle teñen un cariño e queren que permanezcan limpios, e queren velos, e queren ver correr a agua, e queren ir á fonte, e queren, incluso, utilizan a veces os lavadoiros para lavar algunha cousa que, como decía Noelia na súa moción, inda que temos lavadoras, pois lles apetece facelo a man. E noutros, pois, desgraciadamente, están abandonados, cheos de maleza, cheos de abandono total por parte do goberno local. Así que espero que xa que tanto neste grupo municipal como o BNG, que o decía o compañeiro Xurxo, e tamén a Hora Alternativa, lle solicitan isto, tomen, que creo que non é unha cousa que coste tanto, e tomen as medidas que teñan que tomar para recuperar os lavadoiros e as fontes de Arteixo. Nada máis. Ben, en relación a isto, xa se trouxo en outras ocasións. E nada, dicir que dende a Concellería de Medio Ambiente e Medio Rural levase traballando desde o ano 2019, xa na procura de localizar e tamén de coñecer o estado dos lavadoiros e fontes existentes no Concello de Arteixo, non? Cotexándoos co inventario de bens municipais. Durante este tempo realizáronse obras no lavadoiro e fonte en Uses, o lavadoiro e fonte de Rañobre tamén, o lavadoiro e fonte en Suevos, o lavadoiro e fonte en Moras do Medio, o lavadoiro de fonte en Freón, o lavadoiro de Acachada, o lavadoiro e fonte en Uxes, o lavadoiro e fonte de Chamín do Medio, lavadoiro en Chamín de Arriba, lavadoiro da fonte en Chamín na entrada que vai cara a Santaia e a fonte da Branqueza. No Concello de Arteixo, salvo algún error e todavía se segue actualizando, que isto é un documento vivo e flexible, constan 68 lavadoiros e 54 fontes repartidas polas 13 parroquias. De feito, Noelia non fai moito trouxeras a de Monteagudo, preguntabas por o tema de Monteagudo, vale? Que era o Freisal, Barreiros e Casas Novas, que ali tamén era un tema de que estaban a ver se era propiedade público ou privada, e de feito isto fora no mes de maio, e no mes de xuño estaba prevista en aquel momento o que era o mantemento dos mesmos que se iba a pasar.
E con respecto ao estado no que se atopan estes bens municipais, pois estás a desenvolver pola Concellería, como dicía, de Medio Rural, os traballos necesarios para completar o inventario de bens, añadindo a súa ubicación e tamén as coordenadas no inventario de bens, así como as deficiencias que presentan e tamén os traballaros a executar en cada un deles aos efectos pois de valorar os mesmos e proceder a estudiar un plan de restauración dos mesmos nos próximos anos, vale? A restauración que se acometeron ata o de agora, así como as que se prevén no futuro, asustaránse pois a arquitectura tradicional e tamén ao entorno, tanto como se poida, aínda que non se exclúe tampouco a adopción de outras opcións pois máis acordes aos tempos actuais, non? Pois en moitos casos atopámonos con cubertas de fibrocemento e outras obras executadas con anterioridade que tratamos e trataremos de resolver da mellor maneira posible, pois adecuándoas ao entorno, valorando melloras técnicas e constructivas. Nos casos nos que é posible, estás a dotar estas zonas de bancos e zonas de sombra para tratar de conseguir facer destas zonas pois puntos de encontro, como xa eran pois fai uns anos, non? O que comentabades vostedes fai un momento. E no caso dos bens que se atopan e restaurados, pois estás a levar un traballo de mantemento para prolongar ese bo estado dos mesmos durante máis tempo, non? Están programados a eses traballos, están previstos, e non así no entorno e tamén así onde se atopan. Pois en moitos casos son zonas privadas que deben manterse a cargo dos propios donos dos predios. Por eso, os que comentábades, habería que asegurarse de que realmente sexan espacios públicos, que entendemos que sí, para facer ese mantemento. Tamén son elementos que sofren moitos vandalismos, así como as fontes existentes nos paseos e parques públicos, que tamén traíamos aquí en algunha ocasión, e era debido pois a eses vandalismos, que a día de hoxe dos que faláramos pois están xa arranxados, E, bueno, podería mencionar todos os que hai, pero, bueno, entendemos que hai un plan de traballo, o que digo, se está valorando pois os custos e os proxectos a levar a cabo en cada un deles, e desa maneira, de feito, Noelia, pois na zona de Vilarrodís, ali a zona de Ponte e demás, que tamén hai outro lavadoiro, precisamente aí se fixo todo o proxecto da senda, toda esa inversión, e precisamente quedou esa zona pendente de desarrollar ahora como un proxecto propio, pois para conectar o que é toda a senda de Vilarrodís ao Seixedo e demais. O sea que realmente hai que poñer en valor todos estes elementos. Gracias. Bueno, simplemente dicir que nós trouxemos esta moción porque é unha petición reiterada de moitos veciños e veciñas nas diferentes parroquias e que despois de visitar estes lugares sí que, bueno, acordamos, chegamos á mesma conclusión que eles, que sí que é verdade que algúns pois, que se atopan pois, nun estado, non sei se de abandono ou, bueno, algúns sí, outros de deterioro, por falta de mantementos, bueno, nós apostamos, como dixen, por preservar este patrimonio etnográfico municipal e levar a cabo un proxecto de mantemento de fontes e lavadoiros. Debe haber un compromiso coa protección do patrimonio e coa mellora dos espacios públicos tradicionales. Eu non poño en dúbida que se fagan reformas, que evidentemente sí que se fan, pero deben facerse reformas e tamén deben manterse eses lugares. Valoro que se acolla de forma positiva a moción, xa que para moitos veciños ten un valor importante. Nada máis, gracias. Sí, nada, brevemente comentar que o noso voto vai ser favorable, non sei se o comentei antes, e, bueno, pois, si nas reformas ou nas valoracións que se están facendo, está facendo o goberno local, se pode ir acompañados de lugares de lecer, pois benvido sexa, porque, bueno, eso volvería a xuntar a xente arredor do patrimonio da auga como fontes e lavadoiros para que a xente se volva a reunir ali no seu entorno. Nada. Bueno, nosotros sí que vamos a votar a favor de la moción, presentada en este caso, por Alternativa, por Noelia.
Verdaderamente esto sí que es una competencia municipal. Ojo, que cuando estamos hablando de actuar en otras competencias, esta es una propia, verdadera competencia municipal que además, como dijo Xurxo, también incide en lo que es el patrimonio municipal. Y probablemente el coste que se pueda destinar a lo que es la reparación de estos lavaderos, pues pueda, vamos a hacer un programa de actuación, dotarlo con 200, 300.000 euros, 200, 300.000 euros para recuperar y mejorar alguno. Porque estamos hablando de 68. Entonces, creo que hay que establecer un programa de actuación. Vamos a establecer un programa de actuación un poco también valorando si tenemos 13 parroquias, intentar actuar, en este caso, dentro de lo que consideremos o lo que consideren los vecinos, también a lo mejor los más significativos, porque sí que es verdad que yo creo que también habría que hacer alguna reflexión y probablemente no podamos actuar en los 68. ¿No? Pongo un ejemplo que hay que también hablarlo con los vecinos, es La Sobre. El lavadero de La Sobre, con la ejecución de la senda, para darle continuidad a la senda hay que actuar en ese lavadero. Entonces hay que hacer una modificación en la configuración del lavadero actual para dejar y permitir el paso de la senda que comunique con la acera existente, ¿no? Entonces, ese es el tipo de actuación que nosotros entendemos que debemos hacer y vamos a aprobar la moción de Noelia y luego traeremos a lo largo de este año pues, un plan de actuaciones pues, probablemente pues, un poco enfocado a 13 parroquias y actuar en los más significativos. Vale. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto 10º de orde do día, aprobado por unanimidade dos presentes. Punto 11. Moción do Grupo Municipal Alternativa dos Veciños relativa a mellores e mantemento das estradas provinciais do Concello de Arteixo. Antes de retomar el pleno, le comenté a Noelia la posibilidad de hacer un debate conjunto de estas dos mociones. Entonces, vamos a proceder, en primer lugar, la moción que propone Noelia, la lees, haces el anuncio de la moción y después yo, posteriormente, leeré la moción presentada por el Partido Popular y después ya iniciamos el debate de manera conjunta. ¿Vale? Noelia. Melloras e mantemento das estradas provinciais do Concello de Arteixo. As estradas provinciais son as que están baixo a responsabilidade da Deputación Provincial. No caso do noso Concello, baixo a responsabilidade da Deputación da Coruña. O noso Concello conta con 12 estradas provinciais que conforman a nosa contorna. Dende o noso grupo consideramos que a Deputación da Coruña debe asumir os gastos para facer melloras en ditas estradas e cumprir cos mantementos oportunos para garantirlle aos veciños e veciñas de Arteixo unhas condicións dignas e de seguridade viaria nestas estradas. Ten a obriga e a competencia de actuar nas seguintes estradas. Bueno, vou nas a nombrar sin decir cales son, porque senón. DP 0501, ADP 502, ADP 503, ADP 505, a 506, a 507, 508, 510, 511, a 12, a 13 e a 514. Todas estas estradas necesitan mantementos e melloras urxentes que garantan tanto a seguridade viaria como a seguridade peonil. Dende fai moito tempo, os veciños e veciñas de Arteixo reivindican a continuidade de sendas peonís nalgunha destas estradas mencionadas, catalogando estas de moi perigosas para as persoas que teñen que camiñar cada día por elas. Outros veciños reclaman a falta total de sendas nalgunha destas estradas. Outra medida urxente é a ampliación de algunha delas para mellorar a circulación dos vehículos e garantir, por outro lado, a seguridade dos peonís. Fai uns meses aprobouse neste pleno da Corporación Municipal unha moción que solicitaba unha actuación coordinada entre Deputación e Concello. A día de hoxe non temos resposta a dito acordo plenario. Dende a Alternativa dos Veciños consideramos urxente tanto as melloras solicitadas polo noso grupo como as que votamos de forma favorable na moción presentada fai uns meses.
Por todo anteriormente exposto e argumentado, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños solicita: primeiro, a Deputación da Coruña que teña en conta no plan de sendas o Concello de Arteixo para rematar os tramos das sendas que faltan e para dar comezo a ditas sendas nas estradas que son necesarias e urxente. Segundo, a Deputación da Coruña as melloras necesarias nas súas estradas e mantemento das mesmas para garantirlle aos veciños e as veciñas de Arteixo unha seguridade viaria e peonil digna e de calidade. E terceiro, que o equipo de goberno dea traslado desta moción á Deputación da Coruña para exixir que se cumpran ditos acordos. Nada máis, gracias. Pois o Grupo Popular presenta unha moción no Concello de Arteixo para trasladar á Deputación a proposta de acordo entre o Concello de Arteixo e a Deputación da Coruña para colaborar na mellora da seguridade viaria e a realización de distintas sendas ponís nas estradas de titularidade provincial e así garantir á veciñanza arteixana unhas condicións dignas e seguras nas estradas de competencias da Deputación en Arteixo. Nos últimos anos, o Concello de Arteixo realizou numerosas obras nas vías provinciais, a maioría encamiñadas para mellorar a seguridade viaria. O Concello de Arteixo investiu dos seus recursos propios e dos recursos dos seus veciños 3.641.000 euros nas estradas de titularidade da Diputación, que son competencia da Diputación. Actuacións na DP1, que é a estrada que vai hacia o Iglesario de Pastoriza, DP 506, Barrañán, DP 507, en Armentón, DP 510, de Uses a Horro, DP 511 en Loureda, e DP 513, que é a que vai a Cachada, e DP 514, que é a que vai a Callón. Na Mentes, a propia Deputación investiu nas súas estradas, nas súas propias estradas, nestos últimos 10 anos, soamente a cantidade 446.000 euros na DP 507, que é a continuación da senda peonil que vai desde Rorís a Anzobre. Os veciños de Suevos, de Uses, de Loureda, de Barrañán, de Armentón, de Chamín, de Arteixo, teñen dereito a ter unhas estradas competencia de Deputación dignas e seguras. O Concello de Arteixo solicitou á Deputación, no pleno de 28 de 4 de 2016, a cesión das estradas provinciais ADP a 501, 502, 503, 505, 506, 507, 508 e tramos da 512 e 514, sempre que previamente a Diputación realizase as obras necesarias para que estas estradas cumpran coa seguridade e con un adecuado estado de mantemento. Asimismo, en distintos plenos levamos mocións municipais solicitando á Diputación da Coruña que actúe de modo urxente nas estradas, na DP 503 en Suevos, na DP 512, principalmente na zona de Uses Rosiñas, e no tramo de Arteixo, que vai dende a travesía de Arteixo a Avenida Finisterre, na DP 506, que é a continuación da senda de Barrañán, e na DP 511, Herbedíns Loureda. O Concello de Arteixo propón, de maneira coordinada, coa Deputación, a execución de sendas e melloras en seguridade viaria das estradas provinciais en territorio arteixán. A proposta básase na necesidade de mellorar a seguridade nas estradas de titularidade da Deputación da Coruña, moitas delas con plataformas viarias inferiores aos 6 metros, que é o mínimo que considera ser necesario para a circulación de vehículos en ambos os dous sentidos, e moitas por carecer de sendas ou itinerarios ponís seguros, o que supón tamén un risco para a circulación peonil e viaria. Motivados polo exposto, desde Arteixo se traslada a proposta de actuar de xeito coordinado entre a Deputación da Coruña e o propio Concello de Arteixo, na realización de melloras da seguridade viaria e actuacións en sendas nas distintas estradas de competencias da Deputación, solicitando desta maneira ao Concello, neste caso, a cargo da Deputación da Coruña, a execución da senda peonil 503, que en Suevos, con cargo ao Plan de Sendas 2025 da Diputación. E somos coñecedores que a Diputación está tramitando a día de hoxe o proxecto de mellora da seguridade viaria na DP 503 desde o punto kilométrico 1 hasta o 210, solicitando a cargo da Deputación da Coruña e a través do Plan de Estradas de transferir aos concellos proxectos de iniciativas conxuntas. O que pedimos é a senda peonil Barrañán na 506, segunda fase ca unión ca 514, que é a carretera de Callón.
Esta senda, para agilizar a súa execución, está dentro do Plan Estratégico de Estradas da Diputación no punto 6.2.2, proxectos de iniciativa conxunta, e o Concello de Arteixo comprométese a asumir o proxecto, que xa o temos, a executar a senda, contando, eso sí, ca financiación da Diputación, e a adquirir tamén os terreos que sexan necesarios para executar a propia senda. A día de hoxe, o dito, o Concello dispón do proxecto e, ademais, estamos dispostos a asumir o coste da adquisición dos terrenos para a súa execución e solicitar ese financiamento á Diputación. Solicitando a cargo do Concello de Arteixo, o Concello de Arteixo encargaríase da execución da DP 512 de Uses ao polígono de Morás. A Diputación non executou melloras reseñables nesta estrada agás un cambio de capa de rodadura, atópase tamén nun estado de inseguridade para os veciños de Arteixo, co grave risco a maiores de ausencia dunha senda, sobre todo no lugar de Uses Rosiñas. A cargo do Concello, a DP 512, pero neste caso o tramo que vai desde a travesía de Arteixo á avenida Finisterre. A Diputación non executou nese tramo ningunha mellora nos últimos 10 anos. Esta estrada amosa unha grande inseguridade. Creo que tamén se trouxo aquí algunha pregunta por parte dos grupos da oposición, con cruzamentos moi perigosos, non só na travesía de Arteixo, na travesía da Groufa, a falla de pasos de peóns, a ausencia tamén de beirarrúas, é moi inseguro para os rapaces que collen ali o bus escolar. Todas estas actuacións son altamente demandadas tamén polos veciños e veciñas de Arteixo, non? E a cargo tamén do Concello a DP 511, mellora de proxecto de seguridade viaria, que vai de Herbedíns Loureda. Nos últimos anos, o Concello de Arteixo realizou inversións na estrada de P511 Loureda de titularidade da Diputación cun custo de cerca de 800.000 euros, que é o que invertiu o Concello nesta estrada de titularidade da Diputación. A Diputación invertiu 0 euros e a Diputación non executou ningunha mellora na DP 511 no que é a estrada de Loureda, non? E así mesmo, para chegar a un acordo tamén ca Diputación, no caso de que acepten a proposta que lle trae o Concello, solicitamos á Diputación que transfira ao Concello a titularidade das seguintes estradas provinciais: a DP 501, que é a estrada de acceso ao Santuario de Pastoriza, a DP 502, que é a avenida de Pastoriza, a DP 506, totalmente, íntegramente a carreteira que va de Barrañán desde a C552 a carretera de Callón, o tramo da DP 512 que va desde a travesía de Arteixo a avenida Finisterre e o tramo da DP 514 que é onde actuamos nos agora na Catuxa, na zona de baixas emisións, itinerarios escolares seguros. Por todo isto, solicitamos o Concello de Arteixo solicita ao Pleno da Corporación a adopción das seguintes propostas. Solicitar á Deputación un plan coordinado de actuacións entre o Concello de Arteixo e a Deputación da Coruña para a realización de sendas peonís e mellora de seguridade viaria nas estradas de titularidade da Deputación. Solicitar á Deputación da Coruña a execución da DP 503, o proxecto de mellora de seguridade viaria en Suevos. Solicitar á Deputación da Coruña a execución, neste caso, a senda peonil Barrañán, carretera de Callón DP 506, segunda fase, dentro do plan de estradas a transferir, solicitándolle á Deputación o financiamento para executar esta obra e comprometéndose ao Concello a asumir o proxecto, a obtención de terreos e executar a obra. Executar a cargo de fondos do Concello de Arteixo a senda peonil de Uses ao polígono de Morás, executar a cargo de fondos do Concello de Arteixo as beirarrúas dende a avenida de Finisterre a travesía de Arteixo e executar a cargo de fondos do Concello de Arteixo a mellora da seguridade viaria en Herbedíns Loureda e dar traslado destes acordos á Diputación da Coruña. Vale. Sí, pois non podo estar máis de acordo con estas dúas mocións, a verdade. Porque o fondo das dúas mocións estou completamente de acordo. Hai que exixirlle a cada administración que ten a titularidade que actúe si ten deficiencias nas súas vías, evidentemente, e hai que exixirlle, por seguridade sobre todo, que actúe. E non só no fondo, senón tamén nas formas. Evidentemente, e me vou referir á moción do PP, vemos que a forma
é aquelo que lle levamos demandado ao Partido Popular e do goberno local, pois esta maneira de actuar. Porque vemos un cambio moi importante. Estamos falando de plan coordinado, proxectos de iniciativa conxunta, etcétera, etcétera. Isto é como se melloran as cousas no Concello de Arteixo, con coordinación, non con enfrentamento con outras administracións, como xa falamos desto a primeira hora da mañán. E, por tanto, estou estando completamente de acordo no fondo e estando completamente de acordo na forma, o noso voto vai ser positivo a favor nas dúas mocións. Ben, vou a transmitir o voto positivo deste grupo municipal ás dúas mocións. Coa de Alternativa aos Veciños podería estar completamente de acordo en todo e cada palabra que expón. Sin embargo, ca do Partido Popular, que, como sempre, ven a rebufo de que Noelia anunciase na Xunta de Portavoces que iba a traer unha moción solicitando que a Diputación se faga cargo das súas carreteras, vou a dicir que non comparto parte do texto que trae de exposición de motivos, que eu pediríalles que deixen xa de manipular os datos e de mentir, porque isto chámase mentir directamente. Vostedes falan aquí dos últimos 10 anos, de que a Diputación invertiu solo 446.000 euros nas súas carreteras nos últimos 10 anos, señor alcalde. Eso é mentira, vostede o sabe. Eu teño aquí os datos, mire, solamente en algunha gastou máis de 522.000 euros. Na da Cachada, máis de 600.000 euros. Por lo tanto, isto que vostede pon aquí non é certo. Igual que non é certo que dice que nos últimos anos, na 511, na DP 0511, a Diputación invertiu 0 euros. Mentira, é tamén mentira, porque eu teño aquí os datos, no 2017, na senda peatonal que vai a Arbedíns, a Diputación da Coruña puxo 217.000 euros, casi 218.000. Polo tanto, sí, é certo, sí, porque os datos están aí e os facilitan os técnicos da Diputación, non os políticos, os técnicos. Polo tanto, pon usted en dúbida o traballo dos técnicos da Diputación? Bueno, pois, solo os seus son verídicos, evidentemente. Xa sabemos que só os datos que dá o alcalde de Arteixo neste pleno son os verídicos. Pois non, non é certo. E vostede quere vir aquí a anunciar sempre o mesmo anuncio, é dicir, a Diputación da Coruña mala, malísima, non lle dá nada ao Concello de Arteixo, pero resulta que os números son números e os datos están aí e calquer cidadán e calquer medio de comunicación os pode recoller. E é mentira o que vostede dice. O decía antes o meu compañero Martín na súa anterior intervención cando decía que no 2015 o goberno do Partido Popular da Diputación daba a Arteixo 250.000 euros e na actualidade son máis de 1.300.000 en tributos. E o mesmo pasa cas sendas. Que debería a Diputación facer máis polas sendas que ten dentro deste Concello? Sí, nós estamos totalmente de acordo con eso. E nós lle solicitamos ao goberno da Diputación. Pero, despois, que debería a Diputación transferir ao Concello de Arteixo as sendas que vostedes lle piden? Tamén, hai sendas que ahora mismo xa son urbanas, están dentro da malla urbana, que non deberían ser provinciales. E eu pregúntome, sígome preguntando, porque pon vostede aquí, o Concello solicitou a Diputación no pleno, pero solamente vai solicitar o Concello a Diputación a través das mocións que trae a pleno. Non ten outros medios para solicitarlle a Diputación, para pedirlle unha reunión á Diputación, para dicir, mirade, esta carretera que tedes, que xa están dentro da malla urbana, queremos que nos fagades unha transferencia porque está no núcleo urbano e, polo tanto, xa deberían de ser municipales. Eu xa o preguntei aquí outras veces, se por registro presentaron vostedes esta petición, se a algún político que forma parte do goberno da Diputación ya pediron. A min me transmiten os meus compañeros que sí, que a petit comité, pero así fora da forma oficial, digamos. Oficialmente, da única maneira que vostedes piden eso é traendo aquí mocións, que quero imaginar,
que a Diputación da Coruña chegarán centos e centos de mocións de todos os plenos dos concellos provinciais que forman a Diputación da Coruña. Polo tanto, hombre, pois igual cando nos toca a nós, non sei cando será. Eu creo que hai outros medios para pedirle á Diputación da Coruña que transfiran esas estradas e, de verdad, nós vamos a votar a favor, porque creemos firmemente que a Diputación da Coruña e todas as outras administracións como a Xunta de Galicia se deben facer cargo das súas estradas. Polo tanto, é triste saber que con cartos da Diputación da Coruña que se lle conceden a través do POS ao Concello de Arteixo se fagan aceras na estrada que é da Xunta de Galicia. As beiras rúas, me refiro, as do Quinto Pino a Maceira. Home, que eses cartos estarían moi ben empleados. Por exemplo, me vou a plantear así un sitio que parece unha corredoira que dá vergonza que exista no siglo que vivimos, como é o Camiño de Santaia de Arriba, donde os veciños están sufrindo o insufrible. Pois eses cartos creo que estaban mellor empleados en camiños municipales como ese, corredoiras, que son corredoiras, hai unhas cuantas, e non en camiños, en carreteras da Diputación, da Xunta de Galicia, que ten que facerse cargo, que tan rácana é que fixo unha acera moi bonita cunha parada de autobús en Lañas e deixou a acera, o cacho de acera que vai hasta o campo de arriba, que está feita de 40 anos e a deixou feita unha porquería. Vamos, en fin, sí. Bueno, eu neste caso voume referir á moción do Partido Popular. Foi unha moción que votei a favor no pleno do mes de abril, considerando que era unha moción cun fin moi necesario para o noso municipio, e hoxe, sabendo que non se tivo en conta por parte da Diputación, seguimos pensando o mesmo. Daí que o noso grupo tamén truxera a este pleno unha moción que non é tan conciliadora a nivel colaboración, senón que é máis ben directa para pedirlle á Diputación que se faga cargo directamente do que deles. Nos a nosa trouxémola plantexada así porque así o consideramos, pero como dixen, eu no seu día votei a favor da vosa, que é a mesma que volve vir hoxe, e vou volver a votar a favor. Si eles consideran, que supoño que sí neste caso, porque lle convén máis, que lle favorece máis resolver a vosa, o noso grupo quedará igual de contentos. Se quere facerse cargo, que é o que debería, de todas, pois mellor que mellor. Creemos que as melloras son necesarias e urxente, que os veciños levan anos demandando estas necesidades nas carreteras da Diputación e creo que é hora que se atúe nelas. Nada máis, gracias. Bueno, es compleja la moción presentada por el Partido Popular, muy compleja, porque estamos asumiendo y solicitamos una colaboración y una coordinación, en este caso con la Diputación de La Coruña, para que hagan una estrada, nos den financiación para otra y nosotros hacer 3. Este acuerdo, lo que dijo, efectivamente, esta moción la trajimos aquí a este pleno en el mes de abril. Ni caso nos han hecho. Y probablemente seamos la única propuesta que se ha tenido a la Diputación donde se haga esta colaboración de ejecución de manera coordinada de las actuaciones de su propia competencia. Los datos efectivamente, los nuestros son reales, 3.600.000 euros, son reales, están en los presupuestos municipales, están ahí para que ustedes lo vean. Incluso, que no comparto los datos que dice Ana, efectivamente, sí, la Diputación pues invirtió 600.000 euros, no en Acachada, que va, ahí lo que usted tiene que darse cuenta de que ¿qué ha hecho la Diputación? Pues ha invertido 600.000 euros en lo que es la capa de rodadura de lo que se llama la DP, la 513, que va desde Ponte de Muiños a Callón, por Payosaco, Laracha e Arteixo. Es decir, por los dos ayuntamientos. Es que tamén só faltaba que tivera que ser o Concello de Arteixo quen fixera a capa de rodadura. Pero que pasa? Que invertiu o Concello de Arteixo? Cerca de 700.000 euros en facer a senda peonil da Cachada. 700.000 euros.
que sumados tamén, que creo que foron 60 ou 70.000 euros de expropiacións, ascenden a cantidad de 800.000. Na propia estrada da Diputación. Na propia estrada da Diputación. En estes 10 anos, a realidade, a Diputación só fixo o que a senda peonil dende Rorís a Anzobre. Ninguna máis. É verdade que fixo unha inversión no que a capa de rodadura da DP 507. Tamén só faltaba que non fixera unha inversión na capa de rodadura. E máis, digo, dende Anzobre ata a C552 está sen facer a capa de rodadura. A carretera, a estrada, está en moi mal estado. En Herbedíns, eu creo que se está confundindo e se está referindo á inversión que fixo o Concello no que é o muro de Herbedíns. Non o fixo a Diputación. Eu lle podo asegurar que a Diputación en Loureda non fixo ninguna soa actuación. Ninguna. Pode ser que fixera algún tramo de capa de rodadura, pero mínimo. Todas as aceras que están feitas na DP a 511 foron feitas cos fondos dos veciños de Arteixo. Cos fondos dos veciños de Arteixo. A Diputación non fixo ningún só metro de o que son sendas na carretera de Loureda. Nen en Loureda, nen en Uses, e máis, incluso a DP 510, que está aquí, a senda a fixo a que vai dende Uses hacia a estación, na parte municipal, a fixo o Concello de Arteixo. Sabe quen fixo as sendas, as aceras na parte de Culleredo? A Diputación. Vostede fala que plantexa como se fora unha queixa que o Concello de Arteixo fixera a senda peonil de a Maceira ao Quinto Pino. Obra necesaria. Pero, claro, o que non di é que a Xunta de Galicia fixo a mellora da seguridade viaria dende a báscula na entrada do Concello de Arteixo hacia o que a rotanda do embalse de Meicende, cerca de 2 millóns de euros. Non di tampouco que a Xunta de Galicia fixo a ampliación do tramo viario na avenida Finisterre que vai dende a rotonda dos Rozas hacia a zona de Bajamar, de Pescanova. Non di tampouco que fixo unha inversión no que é o desdoblamento da avenida da Diputación, que costou máis de 5 millóns de euros. É dicir, estamos falando que o Concello invertiu 200.000 euros na senda de Quinto Pino a Maceira frente á Xunta que invertiu máis de 10 millóns de euros en estradas daqui no noso Concello. 10 millóns de euros que invertiu a Xunta. En cambio, a Diputación, nas súas propias estradas, 400.000. Claro, cal é a diferencia? E, sobre todo, porque neste sentido tamén hai que dicilo, cando somos coñecedores que nos últimos 10 anos, que casualidade, hai que valoralo, no Concello das Pontes se invertiu en sendas, en estradas das Pontes, cerca de 4 millóns de euros. E que casualidade que nos últimos 10 anos, no Concello de Culleredo, se invertiran máis de 3 millóns de euros. E que casualidade que no Concello de Vimianzo, nos últimos 10 anos, se invertiran máis de 3 millóns de euros. E que casualidade que no Concello de Oleiros, nos últimos, vamos a decir, creo que son 6, 7 anos, se invertiran máis de 3 millóns e medio de euros. Que casualidade. Que casualidade. A nosa moción, eu creo que é moi xenerosa por parte do Concello de Arteixo e se aprobamos por parte dos veciños de Arteixo. Porque supón asumir un coste moi elevado de facer o que son as sendas e ainda despois pedimos despois a transferencia. Ollo, que isto non hai ningún concello da provincia que o faga e que supón despois poñernos unha carga nos mesmos. E logo, a petición de transferencia de estradas no 2016 a fixemos de maneira oficial. E máis, a petición deste acordo de colaboración está feita de maneira oficial por parte do alcalde de Arteixo, o presidente da Diputación, a diputada de Vías e Obras e o enxeñeiro jefe da Diputación. Esta mesma moción que se trae aí, previamente se ha mandado o acordo, a petición deste acordo, ao presidente da Diputación e os responsables de Vías e Obras. Xurxo? Sí.
máis alá das cifras que poda aportar as exposicións de motivos, se son 480 ou se son 600 ou os que sexan, a verdade é que é máis de valorar a actitude que ten a moción que presenta o Partido Popular, porque no mes de abril non era exactamente así. No mes de abril iba con outra actitude. Mire o pleno. Bueno, estamos no debate da moción. No debate da moción de abril non era exactamente a mesma. Bueno, eu creo que os exabruptos eran moitos máis dos que van hoxe. Ben, entón, o que valoro é esa actitude que además a vimos como xa dixen, nun punto na orde do día anterior, pero tamén lle recordou ao alcalde. Ten que decir no seu grupo provincial que inclúa as negociacións, que inclúa as estradas de Arteixo. Porque recórdolle que sempre que hai anualmente os remanentes se debaten entre os grupos, goberno e oposición, para que eso se repartan, digamos, entre os grupos. Porque a intención sempre é de que todos os grupos voten a favor esas obras ou esos servicios que solicitan ou piden. Por tanto, e iso un pouco a colación do que comentaba Ana, de que si eran as mocións o único método que había para digamos, aprobar estas estradas, que seguramente, que son moitas, que seguramente esta moción poda acarrear que haxa unha reunión, como xa lle dixen moitas veces, político-técnica, para dilucidar que se fai coas estradas provinciais no Concello de Arteixo. É que hai que exixirlle á Diputación que, se siguen sendo da Diputación, actúe sobre elas. Nada máis. Ben, pouco máis que dicir, é sempre o mesmo. Repito, votamos a favor porque estamos de acordo que cada administración se faga cargo das súas estradas, do mantemento e da mellora. Pedímolo para a Diputación da Coruña e para a Xunta de Galicia. E tamén para o Goberno de Arteixo, que é o que está gobernando Arteixo a nivel municipal, que ten que mellorar moitísimos camiños e estradas do Concello de Arteixo. Pedímoslle ao Goberno local que deixe de utilizar os cartos do POS que lle concede a Diputación da Coruña para mellorar as carreteras ou facer aceras nas estradas da Xunta de Galicia, que hai moito donde invertilos a nivel de camiños e estradas municipales. E pouco máis que dicir, é verdad que aquí, mire, teñoas aquí, non as teño todas, pero debo ter unhas 4 ou 5 aquí, dende o 2023, é verdad que esta moción se repite, é tal e cual a de abril, bueno, que o tono parece que é un pouco mellor, o tono do señor alcalde, polo menos non está manifestando hoxe insultos e improperios contra a Diputación e o Goberno da Diputación e o Presidente da Diputación. Espero que siga así, porque creo que con insultos e improperios non se chega a ningún lugar, nin no Concello de Arteixo, nin na Diputación, nin en ninguna parte da sociedade. Total apoio para que cada administración se faga cargo das súas cousas, total apoio, e esperemos que desta vez se moleste o Goberno local e, ademais da moción, de presentala aquí, a presenten vostedes no Pleno da Diputación da Coruña, que vostede é diputado provincial e ten ali un grupo e pode presentar esta moción no Pleno da Diputación da Coruña e tamén o pode pedir por rexistro, de forma oficial, sin ser a través solo dunha moción que nos trae aquí, que está moi ben e que ten todo o noso apoio, pero que aparte deso, faga máis forza con eso. E pouco máis que dicir, que cada un se faga cargo do seu e que deixemos de utilizar a manipulación e a mentira dos datos, porque creo que non é xusto nin convinte
mentirlle á sociedade, porque ao final a quen lle está mentindo con estes datos que se poden verificar e se poden, calquera pode acceder a eles, porque son públicos, na Diputación da Coruña hai un portal de transparencia e son públicos, pois, polo tanto, non minta, porque sigue mentindo. Vostede di unha cousa, eles dicen outra. Eles saben moi ben os cartos que lle deron ao Concello de Arteixo. E vostedes aquí intentan manipular e mentir para dicirlle aos veciños de Arteixo que a Diputación é mala, malísima e que é lo peor de lo peor. Entonces, podemos facer o mesmo coa Xunta de Galicia ou co Goberno do Estado ou con quen lle dea a vostede a gana. Eu creo que o que hai que ser é coherente e serio. E está ben pedir as cousas que corresponden a cada administración, pero non manipular datos, nin mentir, nin montar bulos. Nada máis. Simplemente decir que, bueno, que espero que se lle dé traslado destes acordos á Diputación da Coruña, que os teña ben, pois, actuar pois, de forma inmediata ou se non é tan inmediata, de actuar nestas carreteras que ao final son da súa competencia. E, bueno, como xa non me ides deixar falar máis, non ten nada que ver, vai sonar un pouco cursi, espero que se consigan para o novo ano moitos logros que melloren a vida de todos os veciños e veciñas de Arteixo, que sigamos crecendo en sintonía de paz, salud e felicidade para todos, que é o que vos deseo a vos como compañeiros e aos veciños de Arteixo. Gracias. A ver, vuelvo a reiterar, decirlo por segunda vez. Este mismo acuerdo que se trae aquí ha sido presentado por registro, que lo presentó, en este caso, Eva, dirigido al presidente de la Diputación, dirigido a la presidenta de la Comisión de Vías y Obras y dirigido al jefe de servicio, Antonio López Brueiro. Es verdad que no tenemos mucha esperanza de que nos hagan caso. La verdad que, y lo digo porque este mismo acuerdo ya se trasladó en una reunión que se tuvo con la diputada de Vías y Obras y con el jefe de servicio. Y casi habíamos llegado a este mismo acuerdo, casi. ¿Qué pasa? Que se torció en el último momento, no sabemos por qué, y claro, las palabras que dijeron é que é moito para Arteixo. É moito para Arteixo. La senda de Suevos, que tiene un coste elevado, la senda de Barrañán, que el proyecto es cerca de 1 millón de euros, el proyecto de ejecución, asumiendo nosotros las expropiaciones o la obtención de terrenos, que se va también una cantidad muy elevada, y que era moito para Arteixo. Era moito para Arteixo. Lo contestó, en este caso, la diputada de Vías y Obras. Se rompió el acuerdo, además hubo una discusión muy fuerte, porque es exactamente este mismo acuerdo que traemos aquí. Que yo ya le dije, joder, es que si no lo aceptáis... Y mira, y fíjate... la pena de no haber llegado a ese acuerdo, que la Diputación tenía en presupuestos del año 24 para transferir vías a otros concellos más de 1 millón de euros, que era lo que estábamos nosotros por debajo del coste de Barrañán, y ¿sabes cuánto han ejecutado de ese presupuesto que tenían para transferir a otros concellos? 0. No hicieron nada. No, me decía Surso, oiga, que a través del grupo provincial, mire, nosotros a través del grupo provincial, del Partido Popular Provincial, llevamos desde el mes de abril pidiendo el plan estratégico de sendas. Plan estratégico de sendas, que a día de hoy, cada senda que se aprueba por la Diputación se aprueba con un reparo suspensivo, porque tanto el interventor como la secretaria de la Diputación dice que no se rige por un principio de concurrencia. El plan de sendas estratégico lo que hacía es que hacía una valoración del estado de las sendas de los distintos ayuntamientos, dándole una prioridad para actuación. Espero no romper el tono de cordialidad, pero ¿sabe cómo se consiguen las sendas en los ayuntamientos de la provincia en estos momentos? Pues el alcalde o, en este caso, si no pertenece al mismo grupo político, alguien le pide al presidente de la Diputación una senda y el presidente, si le caes bien, te la da y si no, no. Y en el caso de Arteixo, como
tiene muchos recursos e moito para Arteixo, pois non se la dan. Por favor, los datos, no diga que nosotros mentimos, porque... No, no la tiene. A ver. Día, por supuesto, es que yo estaba en esa comisión. El plan estratégico de sendas se aprobó en abril de manera inicial, que no está en vigor hasta el 29. Es más, se presentaron las alegaciones, este concello, por mucho que le contesten por WhatsApp, tienen que contestar con propiedad, es que están equivocados. Llevamos desde el mes de abril, reclamando la aprobación definitiva del plan de sendas, que no está aprobado y donde el Concello de Arteixo y el Partido Popular ha presentado alegaciones que están sin responder. No existe el plan estratégico de sendas, no está aprobado. Es más, yo creo que tienen miedo a aprobarlo porque a partir de que se apruebe ese plan, oye, el reparto de la financiación para las sendas se tiene que hacer por criterios objetivos y donde se va a priorizar la situación de inseguridad de lo que son las distintas sendas. Es que no está aprobado. Por eso, lo vuelvo a decir, es que no sea cierto, es que yo estoy presente allí en las comisiones y lo vuelvo a decir, cada senda que se aprueba ahora en la Diputación va con un reparo suspensivo porque la secretaria dice que mientras no haya un plan estratégico de sendas no se puede levantar ese reparo. Y lo que está diciendo es que se apruebe, por favor, el plan estratégico de sendas. No lo van a aprobar. No lo van a aprobar. Ojalá lo aprueben, porque si lo aprueban significaría que en vez de ir a junto al presidente y si le caes bien te la da o no, se irían a unos criterios técnicos y objetivos, que a día de hoy no. Sí, bueno, como los centros sociales, vale. Te lo vuelvo a decir, y los datos nuestros, Ana, cada uno, los nuestros, de verdad, están todas las licitaciones públicas y adjudicaciones de este concello, 3.641.000 euros. Y creo que faltan también algunas expropiaciones. Están ahí. La Diputación, lo vuelvo a decir, dentro de los distintos planes de estradas, 446.000 de P507 está ahí. No vale que te digan el dato de los 600.000 euros de la Cachada porque se hizo los dos ayuntamientos. No vale. Y te lo vuelvo a decir, en Loureda no invirtieron nada. Y luego, ¿qué haces aquí? Pides que no se vuelva a invertir con el dinero del POS en la realización de estradas en la Xunta. Entiendo yo que esa misma petición es que no se vuelva a invertir tampoco con dinero del POS en hacer sendas a la Diputación. Te lo vuelvo y te lo reitero, porque aprobasteis vosotros, estando aquí en este pleno, lo que es la inversión del POS para hacer la senda da Cachada. ¿Cuál es el criterio? Como la Xunta, no, la Xunta sí, no. ¿Qué va? Ojalá sea el mismo criterio, yo me comprometo al mismo criterio. Pero no es lo mismo la inversión de la Xunta de Galicia en vías en este concello, que asciende a más de 10 millones de euros, que la inversión de la Diputación, que ha ascendido a 400. Y luego, la realidad está ahí. Yo lo que pido es a los vecinos que vean el estado de las sendas, que vean el estado de las carreteras, que los vecinos vayan por Barrañán, vayan por Suevos, vayan aquí al Alto de Arteixo, vayan a Uses, vayan a Loureda, que vayan a verlas. Y que los vecinos vean, no es competencia municipal, es carretera de la Diputación. Solo tienen que ir allí a ver el estado en que están esas sendas. Nada más. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Espera. Vamos por orden primero, ¿vale? Primero, se procede a la votación de la moción presentada por Alternativa 2 Veciños por Noelia. ¿Votos a favor de la moción de Noelia? Y segundo, se procede a votar la moción presentada por el Partido Popular. ¿Votos a favor de la moción del Partido Popular? Vale. Punto 11 e 12 da orde do día, aprobados por unanimidade dos presentes. Punto 13, asuntos de urxencia, non se dá conta de ningún. Procedemos coa parte de control. Primeiro punto, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía, Presidencia e das Xuntas de Goberno Local. Dase conta dos decretos número 3.214 até o 3.557 do 2024
e das actas de Xunta de Goberno Local ordinarias do 14 e 29 de novembro. Ya lees tú los ruegos y las preguntas. Sí. Vale. Rogos e preguntas. Comezo cas preguntas do BNG. Primeira, ante as noticias de que a empresa Ferroglobe está a desenvolver obras que supoñen unha ampliación das súas instalacións que podería plasmarse nunha nova planta de carbón, preguntan: esta empresa está ao día do pago de impostos municipais? Se non é así, que impostos debe e cal sería a cantidade adebedada ao noso Concello? Segunda pregunta. Pregunta relativa á persecución sindical ao incumprimento do convenio colectivo no descanso semanal e na rotación dos cuadrantes do persoal do lixo. Ademais, sinalan tamén que un dos camións non cumpre normativa segundo un informe da Policía Local co cal a seguridade viaria vese ameazada. Preguntan: que ten que dicir o Goberno local ao respecto destas declaracións? Terceira pregunta do BNG. Relativa ao remate do prazo de alegacións ao parque eólico que Inditex pretende instalar no porto exterior e as obras realizadas nos lugares sinalados para a instalación dos aeroxeneradores. Preguntan: ten o Goberno local constancia de que se produciran estas obras a través de licencias ou outro tipo de solicitudes para xa desenvolver dito parque eólico? Comezo cos rogos do BNG. Bueno, todavía non entrou en vigor el ROM nuevo. Termina los ruegos, ya, vale. Surso, si quieres leer los ruegos, vale.
Vale, preguntas do Grupo Municipal Socialista. Primeira, pregunta sobre a situación dos baixos e accesibilidade da organización Solimar. Preguntan, cal é a situación na que se atopan as promesas do Goberno local para a dinamización comercial e a accesibilidade das vivendas de Solimar? Segunda pregunta, sobre a falla dunha ordenanza de control de ruídos no Concello de Arteixo e a licencia á Escola de Baile da Rúa Bos Aires. Preguntan, teñen previsto cumprir coa Valedora do Pobo redactando unha ordenanza de control de ruídos adquirindo o material de control e a formación dos axentes e cal é o motivo de asimilar a actividade dunha academia de baile a unha actividade recreativa de ocio e entretemento para poder pechar ás 2 da mañá? Sí, primeiro, disculparme porque tiñamos un rogo unha pregunta máis que por falta de unha comunicación con Secretaría pois quedaron fora, pero evidentemente se traerán ao seguinte pleno. Aquí hai dous rogos, unha sobre a construción dun parque eólico no solo da Autoridade Portuaria de Langosteira, que ao final, pois, e así, pretende instalar no Porto Exterior de Langosteira un parque eólico que estivo en información pública del novembres 25 de outubro, que foi publicado no Diario Oficial de Galicia, e que durante 30 días puido consultarse para alegar contra a solicitude de autorización administrativa previa, a autorización administrativa de construción e o estudio de impacto ambiental das instalacións proxectadas. El parque constará de 3 aeroxeneradores que sumará unha potencia de 19,8 megavatios e cos que se abastecerán as factorías Inditex en Sabón, así como ao propio porto exterior que pretende converterse en neutro en emisións á atmósfera. Cada un dos muiños terá unha altura de 170 metros, o que fará que ditos muiños sexan visibles a unha gran distancia. O parque será de modalidade de autoconsumo colectivo con excedentes e a Xunta declarou dito parque como proxecto cunha clara incidencia territorial pola súa entidade económica e social, polo que será unha das excepcións que se farán a normativa que se establece o Plan Eólico de Galicia. Os veciños do Porto de Suevos presentaron alegacións pedindo a remodelación do proxecto. Estas foron apoiadas pola veciñanza e tamén polo noso grupo, ao situarse os muiños a pouca distancia das vivendas, unha colocación que non sería posible se o Partido Popular tivera cumprido a súa promesa de 2014 ter legalizado o núcleo do Porto e incumprir as distancias exigidas pola lei. Non sabemos a posición do Grupo do Goberno do Partido Popular ante dito proxecto, pero sabemos que o Concello presentou alegacións e creemos necesario que, igual que nos casos do proxecto da liña de alta tensión que pretendía cruzar Loureda, o proxecto do Parque Eólico de Carboeiro, o Concello debera de situarse ao lado da veciñanza para actuar xudicialmente nos procesos de autorización que xurdan para paralizar a construción deste parque tal e como está proxectado. Por todo o exposto, o noso rogo é ao Grupo de Goberno do Partido Popular para que leve a cabo as actuacións administrativas e xudiciais necesarias para evitar a construción do Parque Eólico de Langosteira tal e como está publicado no DOCA. E logo outra sobre a apertura da rúa que comunica a Rúa Torrente Ballester coa República Argentina. Fai máis de 3 meses que remataron as obras de apertura de dita rúa que comunica a Rúa Torrente Ballester coa República Argentina. E dende a súa finalización, a veciñanza deste barrio se pregunta como se vai regular ben o tráfico de peóns por esta nova rúa, tendo en conta que esta zona necesita espacios para poder transitar con seguridade. A zona peatonil desa rúa resulta intransitable xa que aparcan os coches en control e as persoas con cadeiras de rodas e carretos de bebé teñen que transitar os vehículos aparcados ao non planificar beirarrúas na súa apertura. Por todo o Grupo Municipal dos Socialistas, pois rogamos ao Grupo de Goberno que leven a cabo as actuacións necesarias nesta nova rúa para ter espacios habilitados para aparcamento de vehículos que conviva cun tránsito seguro dos viandantes, xa que todos sabemos que quedou un espacio dedicado para os peatóns, pero que non está delimitado e que poden ali aparcar os coches e o sitio onde están delimitado para os coches, un coche non cabe no seu ancho. Nada máis, moitas gracias. José Antonio, respóndele a el ruego de Torrente Ballester. Vale. Bueno, buenos días a todos. Nada, pues contestarlle ao rogo do PSOE e de Martín Seco, pues, de caso, sobre a apertura da rúa comunica Torrente Ballester coa República de Argentina. Pregunta como se vai a regular o tránsito de peóns por esta nova rúa. Me dou conta que usted leva bastante tempo sin pasar por ali. No, pois eu iba ayer, eu levo estes días pasando, e hoxe pola mañán sabe perfectamente na fotografía que manda, os coches están aparcados ao revés de como está. Seguinte, a rúa desde Torrente Ballester hacia a República de Argentina ten marcado unha liña continua polo lado dereito e polo lado izquierdo, rúa Torrente Ballester a República de Argentina,
hai pintado un sobreancho de 2 metros, pintado co dibuixillo de peatóns, e a parte está separada por unha rigola de cemento. E, se quere algo máis, hoxe pola mañá, cando pasei por ali, para comprobalo outra vez, falei co veciño, cunha veciña, neste caso, que estaba paseando o seu can, e pregunteille se había algúns problemas, porque, bueno, pues, non dixo exactamente o que iba a salir no pleno, me dixo que estaba perfectamente, que aparcaban perfectamente polo lado dereito, porque polo lado izquierdo non se poden aparcar, xa que está marcada. Pois eu digo, canto tempo leva usted sin pasar por ali. Se fixera falta, en todo caso, de que ocuparan ese espacio onde está pintado, simplemente sería poñer os volardos. En este momento pensamos que non fai falta. Xa yo digo, seguirei igual mirando a zona. Pero fíjese ben na fotografía que usted manda e os coches están aparcando dirección arriba. A fotografía que manda é como se fora unha cousa de Lourdes. O teño aquí. Está o coche aparcado en dirección de Repúblicas hacia Torrente Ballester. Sí. E a dirección abaixo. Lo que quiere decir José Antonio es que el coche está aparcado en contrasentido, fue por dirección prohibida. Claro. Ya. Ya, es que... hombre. Claro. No, ya se nota. Claro, eu que me refiro. No, hai unha zona de paso peatones que está delimitada. Martín, hai unha rigola está... No. No, é que no proxecto non aparece unha acera, non é unha acera marcada. Se vemos que aparcan, usted dice que sí, a mí o veciño dime que non. Se vemos que aparta, simplemente se va a poñer os volardos. En este momento non fai falta falar con veciños. Mira, o día que teñamos ese problema, se soluciona perfectamente. El ruego que dice cómo se soluciona esta situación, pues mira, con sentido común. Con sentido común y en este caso pidiéndole, en este caso a los vehículos, que cumplan la normativa existente. Lo que se hizo con la ampliación de esta carretera de Torrente Ballester a República Argentina es ampliar ese viario, que no existía, que no existía, además un viario que creemos que es necesario y donde el ancho ejecutado allí, que creo que son sobre 8 metros, entonces lo que se plantea es una zona de senda, por un lado, una zona de carril en dirección única y una zona de aparcamiento. Y la zona de aparcamiento no está, es decir, es que es evidente que cualquiera persona que vaya a aparcar allí, que tiene que aparcar en la zona que está habilitada para el aparcamiento y debe dejar libre la otra zona, pero imponiendo el sentido común, que además en los últimos años con la ejecución de la apertura de Torrente Ballester se ha ganado también muchísima capacidad y amplitud de aparcamiento en esa zona y en ese entorno, aparte de mejorar todos los problemas que había de movilidad, con lo cual aquí pedir que sentido común, nada más. A la pregunta del bloque de Ferroglobe. Esta empresa está ao día do pago dos impostos municipais, pois decir que estamos inmersos nun proceso judicial e que será o xuízo que teña que determinar si está ou non está. Hai unha discrepancia no tema do IAE. Nos consideramos que ten potencia instalada, eles consideran que non. Potencia instalada, vale? O IAE tributas por potencia, máis por superficie, e esa discordancia pois terá que resolver un xuízo, simplemente eso. A ver, nos reclamamos que hai potencia, vale? Que hai potencia, eso acumula unhas cuantías que eles teñen avaladas ante a Diputación, un aval bancario, e depende do que diga o xuízo. Hay, como dice, la discrepancia principal que nosotros es que Ferroatlántica es una industria electrointensiva, que existen 3 hornos allí. Si la empresa niega que se pueda, dentro del IAE, pagar por la potencia instalada de los hornos, es que entonces hay un problema grave. Porque al final lo que está pagando por IAE fue como si fuera un taller.
un poquito superior a la potencia de un taller, con lo cual están pagando por cerca de 3.000 kilovatios e teñen en torno a 50 e pico mil, máis ou menos. Pode ser. Y la reclamación del Concello también se hace en base de que no haya una diferencia de competencia, porque hay otras empresas electrointensivas en este Concello que sí que están pagando. Entonces, esto puede ser un problema que bueno, es verdad que tendrá que resolver, vamos a decir así, el juzgado, y Ferroatlántica tiene avalada la deuda. ¿Vale? Yo creo que años. Pois nós estamos reclamando desde 2014. Está no xulgado de 2019. Alberto, el tema de la pregunta del PSOE de la ordenanza de ruidos. A ver. Volvemos ao de antes, ao de a valedora pode dar moitos consellos, pero non ten tan fora das súas competencias e das súas potestades como valedora do povo. Independentemente, é obligación polo decreto de 105/2015 de ruido de Galicia a elaboración de ordenanzas. Non varía moito a situación de ter ordenanza ou non ter ordenanza, porque, bueno, realmente o propio decreto non deixa de ser un reglamento que desarrolla a lei do 2003 e non, a ver, aporta moi pouco. Farase por obligación legal o de aprobar unha ordenanza, pero non ten maior trascendencia. Ningún dos técnicos a pediu, pasaron xa 2 ou 3 técnicos por no tema de actividades en Arteixo e ningún a considerou necesaria porque o decreto é moi claro. No que se refiere ao horario, o horario é sencillamente fruto de aplicar ese decreto. O sea, según o nivel de aislamiento que ti tes un horario, é causa e efecto. O sea, non é que se asimile, non? O que ten é un nivel de aislamiento garantizado no proxecto de actividade que lle permite ese horario. Eso non vai máis alá, nin máis. E, de feito, claro que non temos que asemillar, son actividades recreativas e espectáculos públicos, porque tamén lle exigimos que o nivel de aislamiento sea ese nivel. Non é unha academia sorda, por decirlo así. O sea, que lo ten ruído, por eso se exige un nivel de ruído. Actualmente o que estamos é tratando de esclarecer se realmente eles están incumplindo ou non. Fixo unha medición, a vamos a dar por válida porque non nos gustou nin a maneira de facelo nin o resultado que... non o resultado, senón a maneira de que se fixo, sobre todo. Vamos a encargar unha nova medición para esclarecer realmente xa cunha folla de ruta de todas as cousas que hai que comprobar, porque o tema do ruído ou eres moi escrupuloso, eres moi metódico, ou se non acabas medindo ruídos de fora, ruídos que contaminan o informe e non se deben dar por vos. Entonces o que se vai intentar agora no mes de enero é facer unha nova medición para que quede claro se a academia está cumprindo ou non está cumprindo. Se non está cumprindo, se hai medidas correctoras que a poidan manter aberta ou, polo contrario, hai que clausurar. Respecto a ter personal aquí medindo, pois, bueno, o propio decreto non contempla de que agentes da autoridade fagan esa labor. Esa labor está destinada a técnicos especialistas con homologación e con os cursillos e con os aparatos que teñen que estar revisados constantemente, o cual sería... bueno, pois, se nos metemos en un tema de sonómetros, volvemos ao de sempre. O sonómetro mide e ás veces non sabemos de ben o ruído. No tema de actividades faise de outra maneira, hai unha emisora e un receptor, mídense o ruído de impacto e o ruído aéreo, e dai sacanse conclusións. Pero xa son conclusións máis técnicas que eu creo que se estenden moito a labor de un policía de poñer un sonómetro que pode proceder de calquer sitio ou pode ser incluso accidental o ruído. Non é un tema que nos dé ninguna garantía. Mais alá de comprobar, eso sí, que é unha cuestión dos agentes, se incumplen horarios ou se está producindo algunha cousa fora do normal.
eso sí, pode haber ali unha festa clandestina ou calquera outra cousa que non proceda. Non sei, creo que está contestado, gracias. Inés, sobre el tema del ruego del bloque sobre la residencia. Sí, comentar que el tema de las actas en este caso no es viable. Tenemos reuniones periódicas, como os había comentado, con la gerencia y también con la gerencia adjunta, y se trató este tema, se revisaron actas, pero las actas no aparece cuando hablan de algún tema de acoso laboral, ni hay ninguna inspección de trabajo que realmente hable de ese tema. O sea, revisadas las inspecciones de trabajo que pudiera haber, no aparece nada de esto. Sí, a lo mejor algún acoso en cuanto a usuarios, que esto sí que lo hemos tratado en alguna comisión, pero a nivel laboral no consta. Entonces, en este caso, decir que seguiremos haciendo seguimiento o cualquier incidencia concreta, que eso sí nos están diciendo, para realmente solicitar cualquier inspección debe de ser algo concreto. Entonces, si realmente a ustedes le consta que haya algún tipo de... Bueno, algo muy específico sí que se le puede trasladar a la inspección y en ese caso suelen ser muy ágiles y rápidos, o sea que una vez que se traslade, en unos días hacen la inspección. Gracias. Sobre la Xunta de Seguridad Local. Bueno, buenos días. Vamos a ver, Xurxo, fuiste tú. Mira, nosotros, o sea, lo que son el acta aún no está confeccionada, por lo tanto, lo que son los datos a nivel de Guardia Civil, eso te los tienen que facilitar, si te los quieren facilitar ahora lo que es su delegación de gobierno o la propia Guardia Civil. Yo lo que sí te puedo facilitar son los datos que tenemos de la Policía Local, que en eso no tengo ningún problema en facilitarte una copia, y para comentarte así a grandes rasgos, que tenemos accidentalidad por parroquias dentro de Arteixo 78, en Oseiros 37, incluyendo Villarrodís, Loreda 1, Suevos 1, Lañas 2 y Moras 1, que, o sea, en accidentes por parroquias serían 149. Después, te puedo comentar también el tema de denuncias, que son cosas judiciales. Controles de seguridad se han hecho 736, campañas de tráfico que nos las manda la DGT se han hecho 10, las 10 que nos ha mandado la DGT, pruebas de alcoholemia, drogas y tal. Yo te puedo dar los resultados, te facilito una copia si la quieres, con todos los datos que tenemos, pero de la Policía Local. Yo del resto no te puedo facilitar nada, puesto que no está firmada el acta de la Junta Local de Seguridad y por lo tanto no te puedo facilitar esos datos, primero porque no los tengo. El acta es pública, una vez que esté el acta es pública. O sea, una vez que esté el acta firmada, tanto por el señor alcalde como por la señora subdelegada del gobierno. Previa, sí, previa a la próxima Junta Local. Después, mira, atestados judiciales por seguridad ciudadana, delitos sin detenidos 16, delitos con detenidos 22, que son más bien atentado a la gente, a la autoridad, robos, violencias de género, etc. Las actualizaciones de violencia de género que también nos pides, aquí tú hablas de 2.651, pero eso es en la provincia de La Coruña. Eso no es en Arteixo, vamos a ser un poco... Ya, pero digo que puede... Sí, ya, pero puede dar lugar a malos entendidos si yo lo aclaro. No es por otro... Es que tú me hablas de La Coruña, sí, efectivamente, pero como dices, la misma Xunta, su delegado do goberno comentou que o Concello de Arteixo, a través de Biogen, encargado de atender as víctimas de violencia, etc., que ahora mismo conta con 2.651. Eso é na provincia de La Coruña, xa pones na Coruña. Sí. Pero, más que nada, es aclaratorio, no es por otro motivo. Y nosotros aquí, lo que es por la policía, se han hecho, fíjate, en el 2023, 85, y en el 2024, 58. Por lo tanto, hay una reducción del 31%. Yo te hablo de las actuaciones policiales, de las actuaciones policiales, que es lo que se habla en la Junta Local de Seguridad. Después, bueno, después hay controles específicos de seguridad ciudadana, etcétera, etcétera, que estos
te puedo facilitar una copia de esto sin problema ninguno. Vale, muchas gracias. Vale, sobre el ruego del parque eólico presentado por el Partido Socialista, José Antonio. Vale, se conceso tamén ao compañeiro Martín Seco. Mira, a postura do goberno municipal é coherente ca liña trazada respecto deste tipo de infraestructuras, tal e como se trasladou reiteradamente e se respondeu con anterioridade no pleno. A análise deste tipo de actuacións compre facela de xeito integral e desde unha perspectiva que considere o conxunto do territorio e as distintas connotacións, contextos e o marco normativo aplicable, porque estamos nun estado de dereito e temos que actuar de acordo cas normas de aplicación. Este goberno municipal sempre señalou que se precisa dunha adecuada coordinación das actuacións no eido das infraestructuras e da enerxía, e que se ten que ter en consideración o territorio e o seu grado de transformación. O que se quere señalar é que non só se ten que avaliar a disposición dos aeroxeneradores, senón tamén as liñas de evacuación, as infraestructuras subsidiarias e que no seu conxunto sexan axeitadas ao territorio no que se pretenden emprazar. O porto exterior é unha gran infraestructura, nos guste máis ou nos guste menos, pero xa se transformou o territorio e está a acatar actividade portuaria e industrial, ademais de atraer novas infraestructuras, como é o acceso ferroviario e as praias de Vigas, que son as obras ás que vostede fai referencia. Atendendo ao noso territorio, coincidiremos en que compre preservar as zonas naturales e rurales e tratar de conter novos desenvolvementos de xeito que se preserven as zonas naturales e rurais non transformadas. O Concello de Arteixo, de acordo co anterior, cumprindo co procedimento e co marco aplicable, presentou os oportunos informes medioambientales e urbanísticos para dar debida atención á solicitude formulada polo órgano sustantivo, que é a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia. Do mesmo xeito que o Concello de Arteixo puido facelo calquera persona, asociación ou axente territorial que así o considerase oportuno. Tuve a oportunidade de participar no trámite de exposición pública e aportar o seu parecer. Nos informes técnicos municipales ponse de manifesto que o porto exterior é unha infraestructura existente de primeiro orden, capacitada para aloxar este tipo de instalacións e que os impactos son mínimos. Ademais, non se trata dun caso como o de Carboeiro, o Picoto, Pedra Queimado ou a liña de evacuación do parque de Monteagudo. Penso que coincidiremos en que se trata dunha iniciativa nun ámbito xa transformado, sin expropiacións nin tendidos de alta tensión que supoñan un impacto no territorio. E máis, nos informes municipales recóllese a solicitud de pantallas de árboles e vegetación para corrixir o impacto visual. Miren, unha preguntiña. Fixeron algunha consulta aos servicios técnicos municipales? É máis sinxelo e doado dicir que non, porque non, en cambio, non facer a pregunta aos inxenieros municipales. E despois, respecto á delimitación dos núcleos costeiros, o Concello fixo a esta e facer o que lle corresponda de acordo cas súas competencias. En este caso, usted pon que o PP, se o PP tuvera cumprida a súa promesa do ano 2014. Eu, como veciño de Suevos e afectado, tiño que darlle moitas gracias a este alcalde e aos compañeiros porque, polo menos, empezaron a mover os papeleu. Tiño que dicirlle que foi o único alcalde que empezou a mover algo por esa zona. Hasta ahora, nin o PSOE, nin ningún dos que están aquí moveron un papel. Usted estuvo sentado comigo na reunión e todo o que pon aquí parece que é todo o contrario. Estuvemos xuntos na reunión, que non estivemos separados. E todo o que este pon aquí é todo o contrario prácticamente o que estamos falando nas reunións. Porque este, ao meu lado, movía a cabeza dicindo as cousas que na reunión que se celebrou o martes que tuvemos ali na Asociación de Veciños.
Pero, bueno, é igual. Eu desde aquí só lle quero decir que gracias ao alcalde, no meu nombre, como afectado, e como veciño de Suevos. No meu nombre, no nombre de moitos veciños. Despois, sigo dicíndolle. Como deberían saber, o Concello depende de outras administracións no proceso de tramitación como é Xunta de Galicia ou Costa do Estado, e tamén de distintos organismos sectoriales. As distintas administracións, organismos sectoriales e prestadores dos servicios urbanísticos emitiron distintos informes vinculantes para este Concello e que teñen que ser atendidos. En total, me parece que se informaron sobre 55 informes, ou 51, máis ou menos. O procedimento de tramitación da alimentación de núcleos non afecta únicamente o núcleo de Porto de Suevos, senón que afecta a múltiples núcleos costeiros, como Barañán, Zorrizo, Chamín, etc. A singularidade do núcleo de Porto de Suevos é que a maioría das construcións atópase en situación irregular. Ademais, os prazos para a tramitación dependen das distintas administracións e organismos sectoriales, polo que a conclusión do procedimento non depende só do Concello. Por último, respecto á autorización para a execución das obras do parque eólico, tal e como se señala nos informes técnicos, deberán solicitarse os preceptivos títulos habilitantes municipales, tanto das obras como das actividades para as que se proxectan. Me queda a mí intervenir sobre esta situación del parque eólico. Bueno, se ha ejecutado un puerto exterior, aquí en Arteixo, con afecciones, vamos a decir así, importantes y graves a lo que es el territorio. Y, bueno, aquí se inicia la tramitación por una solicitud de instalación. Se inicia la tramitación, una tramitación para instalar 3 aerogeneradores, 3 eólicos. Y donde ya el Partido Socialista ya nos está pidiendo que actuaciones administrativas y judiciales necesarias para evitar la construcción. Claro, ¿qué va a pasar aquí en el puerto exterior? Porque, que yo sepa, me parece, y es una cuestión de analizar y analizar por los vecinos, se va a instalar en el puerto exterior una maltera con cerca de 200 millones de inversión. Una maltera. Por cierto, la maltera está más cerca de las casas que los eólicos. Una maltera, cocimiento de malta, que puede generar, vamos a decir así, olores y riesgos a los vecinos, más cerca que los eólicos. Se van a trasladar todas las instalaciones de la refinería Repsol que van de los muelles de Oza para el puerto exterior. Y estas instalaciones de Repsol van debajo de los vecinos, a menos de 100 metros de distancia de los vecinos, donde se van a instalar seguramente distintos depósitos de gasóleo, petróleo, gasolinas, a menos de 100 metros. ¿Qué pasa? Cuando se presenta este proyecto, también hay que llevarlo a la justicia. Hay que llevar también a la justicia a la maltera. También se va a instalar allí en el puerto, muy próximo a las viviendas, lo que es una fábrica de amoníaco, una hidrogenera para fabricar amoníaco, más cerca todavía de las viviendas, que están los propios molinos eólicos. Se va a instalar también toda la producción de la eólica marina. La construcción de naves con una actividad 24/7 durante todos los días y con la construcción de torres de la molina eólica de más de 200 metros de alto. Yo lo que quiero decir es, cerramos el puerto. Vamos a cerrar el puerto. No le vamos a permitir realizar ninguna actividad. Es dentro de las actividades que yo acabo de comentar, quizá la que tenga menor impacto, o sea, menos perjudicial para los vecinos, sean los eólicos. Porque lo vuelvo a decir, 17 depósitos de gasolinas al lado de las casas, una maltera de 200 millones de euros y amoníaco, yo
No soy capaz de entenderlo. La postura de este Concello, siempre hemos defendido que en el caso de que no actúen o no interfieran en el espacio natural, sí que nosotros estamos en contra de la ubicación de molinos en espacio natural, como puede ser el Parque Eólico do Picoto, como puede ser el Parque Eólico de Carboeiro, como podría ser la línea de alta tensión que iba atravesando toda la zona sur del concello. Pues sí que estamos en contra. Ahora, ustedes nos dicen la instalación de eólicos. Yo, si no, paro. Estoy respondiendo. Ya, pero yo le estoy respondiendo al ruego. Bueno, pero no, Martín, lo hemos contestado. No entramos en un debate. Lo hemos contestado durante todo el tiempo. Lo vuelvo a decir, nosotros creemos que en una zona totalmente industrializada, como puede ser el puerto exterior, y donde se van a instalar pues, distintas fábricas e industrias pesadas y que puede decir incluso peligrosas, más próximas de las viviendas, es el sitio adecuado. Sobre la tramitación de los núcleos costeros, bueno, pues decir que los únicos que se han preocupado de tramitar los núcleos costeros ha sido este grupo de gobierno. Yo recuerdo en la aprobación de las normas existentes en este concello, que se aprobaron en el año 95, que las aprobó el Partido Socialista, nunca reconocieron el núcleo existente allí en Suevos. En el año 95, ya existiendo las viviendas. Y el Partido Socialista, que aprobó las normas actuales, no marcó ningún núcleo allí existente. Un mes antes no marcó ningún núcleo allí existente. Es más, incluso cuando nosotros, y es difícil, porque esto es un debate complejo y además a veces que hay distintas opiniones, cuando nosotros iniciamos la tramitación para la legalización de los núcleos costeros, no solo afecta al puerto de Suevos, afecta a más viviendas. Y claro, y me recuerdo que ha sido una de las cuestiones más complejas, y hemos tenido múltiples reuniones, 51 expedientes, que llevamos desde el 2019, 51 expedientes, donde hay informes sectoriales, informe jurídico, acuerdo complementario en pleno, informe de impacto ambiental a costas, alegaciones en trámite de audiencias. Hubo que registrar, hubo que permitir notificar a todos los afectados de todos los núcleos, a todos los afectados, que eso llevó un trabajo inmenso de notificación a todos los afectados. Es informes para la aprobación inicial, informes, alegaciones presentadas fuera de plazo, anuncio del TEU del BOE, tramitación e incorporación de notificaciones por correo. Hubo que recibir todas las notificaciones, incluso las que no han recogida. Envío a documento medioambiental, informe técnico, requerimiento de medio ambiente, informes sectoriales, propuesta de aprobación, documento de aprobación inicial diligenciada. Hubo que diligenciar el documento y darle otra vez el traslado, enviar los planos, un plano a la AXI por unas coordenadas, un plano también a costas por unas coordenadas. Claro, informe de energía, el informe de Puertos de Galicia, la Dirección General de Costas, informe de petición de la evaluación ambiental integrada, informe jurídico, aprobar la propuesta para la formulación de la declaración ambiental estratégica, dictamen de la comisión del Pleno, solicitud de acceso al expediente, documentación sobre la evaluación ambiental integrada, solicitud ambiental, medio ambiente, segundo requerimiento de enmienda para la elaboración de la declaración. Es decir, es uno de los trámites más complicados en los que sí que hemos actuado nosotros. Sí, no, y el tiempo que lleve. Porque nosotros, tomando esta decisión, sí que llegamos a una situación que la gente puede valorarlo o no, porque, mira, una de las situaciones más complejas que he tenido en la Xunta fue a la hora de defender esta documentación y esta tramitación, y que estuvo parado bastantes meses, donde técnicos de la Xunta, claro, nos dijeron, pero ustedes van a consentir la construcción de más de 100 viviendas en la zona del puerto de Suevos. Claro, nosotros le explicamos, no, es que ya existen.
Y dice, pero ustedes van a consentir legalizar más de 100 viviendas en el puerto de Suevos que no sacaron el permiso o la licencia. Es un debate complejo. En el puerto de Suevos, en Sorrizo, en la zona también del Quinito, en el caso concreto del puerto de Suevos, hay sobre unas 100 viviendas, de las cuales 4 tienen permiso. 4. Ojo, que estamos entrando en un debate que es complejísimo y donde los técnicos de la Xunta, y fue gracias al esfuerzo de tramitación de los informes, han permitido en este caso que se pueda seguir adelante. No creas que en este caso los técnicos de la Xunta, ni incluso los técnicos de costas y costas del Estado, les parece muy bien en este caso que se produzca la legalización de más de 90 viviendas que construyeron sin licencia. Yo creo que, ojo, porque sobre todo cuando se queja o la gente se protesta, que faltan los servicios. Y efectivamente faltan los servicios porque hasta que se produzca la legalización del núcleo no se van a poder llevar los servicios. Servicios que ya están en este sentido pues programados porque el saneamiento, la instalación principal, el colector principal lo va a hacer el puerto. El puerto, su saneamiento, va a ir por la zona del Portiño de Suevos que va a permitir conectarse. Y el abastecimiento ya lo tenemos también nosotros. En el Sumarte tienen lo que es el proyecto para llevar el abastecimiento. Lo que sí que yo recomendaría en este caso a todos los vecinos afectados por el puerto de Suevos es que inicien lo que se denomina un proyecto, hacer un proyecto de legalización de vivienda. Es así, ¿verdad, Alberto? Legalizar su vivienda. Porque en el momento que esté aprobado la legalización del núcleo, nosotros le vamos a solicitar que aporten un proyecto de legalización y que sus viviendas cumplan, en este caso, con los requisitos necesarios para como otorgar una licencia. Y ese proceso, no creas que es fácil conseguirlo y que sí que se debería que todos los afectados allí existentes pues puedan hacer esa actuación para, en este caso, proceder a legalizar. Ahora, vale, a lo mejor no hacer nada, como nunca nadie se preocupó. Cuando fue, yo a veces me extraño porque no se presentan alegaciones, cuando se instaló el polioducto de Repsol, ningún vecino del puerto de Suevos alegó un polioducto con 12 tubos a 50 metros de las casas. Nadie alegó. Cuando se hizo lo que es el tren, que es soterramientos, voladuras, afecciones, nadie alegó. Cuando se hizo el acceso por carretera, nadie alegó. Y ahora, en este caso, porque esta es una iniciativa de las muchas que van a venir en un futuro, sobre todo por la instalación de actividad en un proceso y en un suelo que es un suelo industrial. Mira, sobre la pregunta del bloque del parque eólico, claro, las obras que se están haciendo actualmente en esa zona es las obras de la ampliación del viario ferrocarril interior del puerto. Claro, lo que se están haciendo es construir las vías del puerto de manera interior. No se puede hacer ninguna, primero, que no se puede hacer ninguna obra vinculada a un parque eólico que todavía está en tramitación. No se puede hacer, y menos dentro de la autoridad portuaria que está regulada por permisos, autorizaciones, con lo cual lo que se está haciendo allí es la obra de la ampliación viaria. Y sobre el tema de la persecución sindical, ¿qué tenemos que decir? Bueno, se han puesto también en contacto los distintos sindicatos de este concello. Es verdad que a nosotros nos transmiten los otros sindicatos que ven persecución sindical, pero a la inversa. Es decir, que el representante de la CIGA está persiguiendo sindicalmente al encargado de residuos. Esto lo que transmiten los otros sindicatos. Y en reuniones. Es más, hemos tenido, sobre todo para que vea la situación de negociación, hemos tenido que traer a mesa de negociación aquí en el concello, con todos los sindicatos, una propuesta para marcar las vacaciones. Propuesta que se les ha transmitido anteriormente a los trabajadores para que se pusieran ellos de acuerdo. Fueron incapaces de ponerse de acuerdo para marcar las propias vacaciones y se dio traslado aquí
por votación a favor por parte de las centrales sindicales menos la CIGA. Con lo cual, yo creo que aquí hay un problema complejo, ¿no? Sobre la pregunta o el ruego de la permuta de las parcelas a Gevaso, Gevaso nunca ha solicitado, en este caso, una permuta. Quien opera es, vamos a decir, la inmobiliaria de Gevaso. No es decir, Gevaso nunca ha sido el titular. Sí, es para Gevaso, pero por lo que dices de las cuentas mercantiles. Claro, si quien está solicitando la permuta es la inmobiliaria de Gevaso, si está de manera registrada, correcta y tal, no habría ningún problema. ¿Vale? No es la mercantil de Gevaso. ¿Vale? Por eso es la diferencia de apreciación. A nosotros no nos preocupa, en este caso, el tema de la situación de Gevaso porque no ha solicitado Gevaso la permuta. Sí, la empresa o la inmobiliaria de Gevaso. Sobre los bajos de accesibilidad de Solimar, bueno, decir que yo creo que si hay un gobierno municipal, un grupo municipal que se ha volcado y ha invertido en el barrio de Solimar, es el Partido Popular. Y sobre todo desde que está gobernando este grupo de gobierno. Que yo recuerde, las actuaciones que sirvieron para regenerar todo lo que es el ámbito y rehabilitar todo el ámbito de Solimar han sido renovación de la red de abastecimiento de la urbanización completa de Solimar, 240.000 euros. Renovación de aceras completa de la urbanización Solimar, 220.000 euros. Renovación y ampliación de la pista deportiva al aire libre y conservación de las instalaciones de juego da Chave en la urbanización Solimar, 228.000. Reparación del muro de Solimar en la calle Lope de Vega, que estaba a punto de caerse, más de 60.000. Ejecución de la plaza de Galán, totalmente accesible, indicado la normativa actual, cerca de 550.000. Punto de encuentro de Solimar en las viviendas de arriba, 110.000. Mejora dos accesos o colexio e polideportivo de Galán, más de 300.000 euros. Centro social y la reforma del centro social de la urbanización de Solimar, más la compra de distintos locales, más lo que es la ejecución del parque de entrada en la propia urbanización. Hemos invertido en Solimar en los últimos años más de 2,5 millones. Más de 2,5 millones de euros. Y efectivamente, dentro de lo que es nuestra planificación, y estamos trabajando para también que se presentó en el mes de diciembre al Servicio de Urbanismo la declaración del ARI de Oseiro y Solimar, en la que se prevé que el impacto positivo en materia de accesibilidad a rehabilitación de más de 700 viviendas. Y también, y una de las cuestiones más importantes es que el barrio de Solimar, la urbanización de Solimar, ha sido uno donde los propietarios y los vecinos de allí han solicitado mayor cantidad de ayuda para lo que es la instalación de ascensores. Y que se le han concedido. Proporcionalmente han sido una de las zonas que más, con lo cual todas las actuaciones que llevamos haciendo y sobre todo que mejoran lo que es la calidad de vida de los vecinos de Solimar, y efectivamente nos quedan actuaciones que yo creo que se van a seguir desarrollando en los distintos ejecuciones presupuestarias. Yo creo que esto es un trabajo continuo y programado de mejora, en este caso, de barrios o entornos. Y Solimar, lo vuelvo a decir, es una de las zonas en las que más se ha volcado este grupo de gobierno con esa inversión de más de 2,5 millones de euros. Y yo creo que no queda ninguna más, ¿no? No. Bueno, pues procedemos entonces, antes de levantar la sesión. Oye, felices fiestas, feliz año y levantamos la sesión, ¿eh?